Boas tardes a todos e a todas. Imos dar comienzo ao pleno ordinario desta Corporación Municipal e antes de comenzar agardamos un minuto de silencio. Bueno, pois damos comenzo a esta pleno ordinario coa seguinte orde do día, que a aprobación se procede da acta da sesión anterior número 22, levada a cabo 30 de decembro de 2025. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobado. E pasamos a unha cuestión de urxencia, que é a proposta ao pleno para a resolución do contrato de servicio de axuda no fogar por mutuo acordo coa empresa Óbolo. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Entón, comenzamos con a proposta ao pleno para a resolución do contrato de servicio de axuda no fogar por mutuo acordo coa empresa Óbolo. Ten a palabra o señor Represas. Disculpa, alcaldesa, é para argumentar a urxencia? No. Podo tratar os dos puntos, sabes? A licitación e o... Vale. Bo día a todos e a todas. Traemos ao pleno da corporación a resolución do contrato por mutuo acordo coa empresa actualmente concesionaria do servicio de axuda no fogar, a empresa Óbolo. Con esta cuestión damos cumplido a un acordo plenario, como dixemos no seu momento, traído a este pleno da corporación o 14 de outubro de 2025, no que se aprobaba relato, porque isto desencadena todos os feitos que van a suceder. Como primeiro punto, manifestar a disposición do Concello de Ponteareas a aceptar unha eventual solicitude de baixa voluntaria do contrato por parte da empresa adxudicataria. Como segundo punto, iniciar de oficio un expediente sancionador á empresa concesionaria. Como terceiro punto, de producirse a rescisión do contrato, o Concello procederá a contratar temporalmente a outra empresa que asuma a prestación do servicio. E cuarto, por remitir este acordo ás diferentes partes. Esta proposta, que foi traída polo Goberno Municipal a este pleno, celebrado o 14 de outubro de 2025, foi votado en contra en bloque por toda a oposición e a favor por todo o Goberno. En base a esta proposta, aprobada, notificouse a empresa Óbolo a solicitude de que eles presentaran a resolución do contrato, e así o fixeron o pasado venres 16 de xaneiro. A partir dese momento articulouse todo o procedimento administrativo con moitas áreas deste Concello afectadas. Por conseguinte, neste momento, quero agradecer o traballo intensísimo realizado dende o venres día 16 de outubro hasta hoxe, que pasaron apenas moi poucos días desde esa,
para que todo o Departamento de Servicios Sociais, todo o Departamento de Secretaría, de Intervención e de Tesourería, fundamentalmente, todo o persoal adscrito a estes departamentos traballou intensamente para montar todos os expedientes administrativos que obran neste momento, que se tratarán neste pleno. Así que o sincero agradecemento meu persoal e tamén, por suposto, de todo o goberno municipal para o persoal do Concello que en tempo récord tramitou e montou os expedientes que son de unha alta complexidade. Ben, como decía, pois a raíz da solicitude de rescisión da empresa Óvulo en resposta á solicitude que lle fixo o goberno municipal, recibimos esa resposta o venres 16 de xaneiro, articulamos todo e hoxe traemos a proposta de rescisión. É unha proposta de rescisión que terá unha rescisión do contrato, unha suspensión máis ben de mutuo acordo, que terá efectos a partir do luns 2 de febreiro. A empresa actual, Óvulo, seguirá prestando o servicio ata o domingo 1 de febreiro incluído. O domingo 1 de febreiro incluído. Como conseguinte, e como así se recolle no punto de acordo, e xa para rematar, mentras non se licita o novo contrato, que tamén traeremos posteriormente, trataremos neste punto, o novo contrato de Servicio Ciudadano Fogar, decídese solicitar ao Pleno a autorización para a contratación de forma directa e inmediata de unha empresa, entendemos que con demostrada solvencia técnica na prestación deste tipo de servicio, que é a empresa Atendo, para a prestación do servicio que non se interrumpa de ningún xeito, tanto por parte dos profesionais que traballan neste servicio como por parte dos usuarios, as familias que reciben dito servicio, para que non haya ningún tipo de interrupción, pois a partir do día luns 2 de febreiro ata o momento no que se firma o contrato coa nova empresa concesionaria, adxudicataria do contrato, que hoxe tamén se vai a iniciar. Por tanto, os puntos de acordo son, primeiro, aceptar a resolución por mutuo acordo do contrato de prestación do servicio de axuda no fogar dependencia suscrito entre o Concello de Ponteareas e a entidade Óvulo de conformidade co artículo 211 da Lei de Contratos do Sector Público, e a data efectiva da resolución do contrato será o 1 de febreiro, último día de prestación do servicio por parte da empresa Óvulo. Contratar de forma directa, e como segundo punto, contratar de forma directa e inmediata a prestación de servicio de axuda no fogar de dependencia do Concello de Ponteareas mediante contrato de emerxencia a unha entidade do sector con experiencia acreditada para a prestación deste servicio con data de inicio o 2 de febreiro de 2026. Esta contratación prolongarase durante o tempo imprescindible ata a adxudicación do novo contrato mediante o correspondente procedimento de licitación. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Grazas, alcaldesa. Bueno, pois o concelleiro non dá as grazas, pero o Partido Socialista sí. Grazas. Grazas. Se, 68... traballo desta xente. É que se debe unha guerra, 68 días en folga. Aí está. Isto é o que traemos hoxe aquí. 68 días en folga. En primeiro lugar, se me permitides, hoxe aquí non está o compañeiro de Ponteareas en Común, Manuel Ucha, porque está de permiso de paternidade. Como sabedes, e toda a xente, os veciños de Ponteareas saben, a vosa loita foi a loita conxunta de toda a oposición. Polo tanto, eu quero agradecervos en nome de Manuel, vale, que lle gustaría, estou segura que lle gustaría estar hoxe aquí, agradecervos a vosa loita, vale? Gracias. Agora sí, falo como voceira do Partido Socialista. Eu non sei se o goberno lembra as manifestacións destas señoras traballadoras cunha pancarta ben grande que o único que decía era Óvulo fora de Ponteareas. Óvulo fora de Ponteareas.
Costou 68 días en folga que vostedes, tanto a CIP como Independientes de Pontareas, como Partido Popular, lle derades a razón a estas mulleres. E vostede, concelleiro, agradece aos traballadores municipais, por suposto que hai que agradecerlle aos traballadores municipais a rapidez, non o traballo, porque o traballo vai inherente ao cargo, non? Senón a súa rapidez e axilidade neste tema, pero, concelleiro, non esqueza vostede unha cousa. Se non fose polas denuncias que estas mulleres tiñen presentado neste Concello, non estábamos hoxe aquí, No. Vostede non tería movido ningún dedo, Cero. Deso non se esqueza vostede. E a CIP e Juan Carlos Carrera e o señor Mingos, o señor Freitas, son os títeres do Partido Popular neste tema. Non dixeron absolutamente nada. Non foron capaces de alzar a voz a favor destas traballadoras, que o que estaban denunciando estaba constatado. Pero mire, a súa teima chega ata tal punto de que vostedes acuden á prensa e minten descaradamente, cando din que a oposición votou en contra. Mire, a oposición, en todos os plenos desde setembro que se levan producido neste Concello, tan só fixo unha pregunta, unha única pregunta. Van vostedes a rescindir e a votar a empresa Óbolo de Pontareas? Pode ir rematando. Esa era a única pregunta, vou rematando. E sabe cal foi a súa resposta, concelleiro? Non, rotundamente non. Tanto vostede como a alcaldesa. Esa foi a vosa resposta. Rotundamente non. Eu quero agradecerlle a estas señoras traballadoras que tiveron que soportar a prepotencia, a provocación absoluta da alcaldesa para tratar de deslegitimar as súas movilizacións. Mire, señora Fernández, non, primeiro, estou non me turno de palabra. Ademais de non ter xa... Vale, remato. 58 segundos. Está ben, esa demagogia vosa... No, demagogia non. Sí, Demagogia non. Demagogia. Acabamos de traer por urxencia nos a renuncia. Entón, Sí. xa rematou o tempo. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Logo por parte continuarei. Gracias. Señor Bouzón. Ben, boa noite a todas e a todos. Por fin, xa non é un eslogan. Óbolo está fora de Pontareas xa non é un eslogan, xa é unha realidade. E non é grazas ao goberno, porque a señora alcaldesa acaba de decir pouco máis que había que darlle as grazas, non? Que aquí están vostedes hoxe traendo aquí esta cuestión. Non é grazas a vostedes que hoxe estemos aquí, é grazas a todas estas mulleres e a moitas que non poden estar aquí. É grazas a unha movilización digna e exemplar de dúcias de traballadoras contra unha injustiza e contra unhas accións bastante impresentables e contra un maltrato e contra unha violencia institucional que non se pode permitir. E grazas a elas, grazas a súa valentía, grazas ao seu compromiso, grazas ao seu esforzo que hoxe chegamos ata aquí. Podríamos decir, por resumir, que hoxe chegamos aquí a pesar de todas e de todos vostedes, porque que fixeron vostedes desde o primeiro momento? Poñerse do lado da empresa, poñer incluso recursos públicos para que a empresa seguirse incumplindo o contrato. Que vostedes tiñan dúas opcións. Vamos a ver, teñen que estar en silencio, Non se preocupa, alcaldesa, que de momento non me molestan. Tiñan vostedes dúas opcións. Poñerse do lado das traballadoras ou poñerse do lado da empresa. E que decidiron vostedes? Poñerse do lado da empresa. E non só iso, non só axudar a incumplir o contrato á empresa, senón que xa sabemos todo o que viu detrás. Ameazas, represión, persecución, soberbia, chulería, pouco máis lle faltou que botarlle as mochilas pola ventana para fora a señora alcaldesa. Pouco máis lle faltou que iso. A pesar de todos vostedes, pero
non só da alcaldesa, non só do señor Francisco Jesús, que tivo unha actuación indigna, sino tamén da procesión de caladiños que forman parte deste goberno local. Porque está moi bonito en campaña dicir que aquí nós todos apoiamos o SAF, está moi bonito dicir que non somos distintos ao Partido Popular, pero ahora, da verdade, todos, en conxunto, tomaron as mesmas decisións. Todos levantaron a man para o mesmo, para seguir apoiando a empresa que estaba incumplindo o contrato e que estaba perxudicando as traballadoras. A ver con que cara dentro de ano e medio van vostedes a decirle ás traballadoras que vostedes son distintos ao Partido Popular e a ver con que cara van vostedes a pedirlles o voto. A ver con que cara o fan vostedes. E eu xa por ir rematando, pensei que ia peor de tempo, pero non se pode entender que chegásemos ata aquí. Porque vostedes presumen, xa miramos hoxe, titulares de periódico, por certo, a oposición aínda non tiña ningunha información, pero a prensa xa tiña esa información, bueno, cuestións, formas de proceder, supoño, formas de entender a democracia, pero por que chegamos ata aquí? Quer dicir, se vostedes tiñan tanta necesidade e tanto interese en resolver este asunto, pois a vostede, en vez de vir hoxe aquí a decir que gracias a todos os traballadores e traballadoras, que por suposto nos sumamos ao agradecemento a todas as traballadoras e traballadores municipais, vostede tiña a solución moito antes, en vez de facelos agora traballar apresuradamente para isto. Por que non rescindiu o contrato? Rescindía o contrato e aparte evitaba posibles consecuencias que veremos no punto seguinte, veremos agora a hora desa licitación. Pero vostedes rescindir o contrato non querían saber de nada diso. Vostedes o único que querían era beneficiar a empresa, poñer a veciñanza en contra das traballadoras, decir que os estaban perseguindo, que os estábamos manipulando. En definitiva, vostedes estaban manipulando a información pública para seguir perxudicando as traballadoras. Eu remato xa de momento, teño gana de escoitar a ver que nos di agora o señor concelleiro. Eu remato como sempre fixemos en todas as intervencións do Servizo de Axuda no Fogar aquí en Ponteareas, dándovos as grazas a todas vos, grazas porque fostes exemplo de loita presente e de loita futura para todas as causas que virán. Moitas grazas a vos. Moitas gracias, señor Boucet. Ten a palabra o señor Represas. Sí, insisto, ainda que non acepten, a realidade é a que as actas do Pleno estamos cumplindo e seguiremos cumplindo o que traemos aquí a votación e vostedes votaron en contra. Igual se despistaron, bueno, non pasa nada, pero votaron en contra. Votaron en contra de manifestar a disposición do Concello a aceptar unha eventual solicitude de baixa voluntaria da empresa Óbolo. Votaron en contra de iniciar un oficio de expediente sancionador a empresa Óbolo. Votaron en contra de, en caso de producirse a rescisión do contrato, o Concello procederá a contratar temporalmente outra empresa que asuma a prestación do servicio. E votaron en contra, en definitiva, destas tres cuestións: solicitar a renuncia de Óbolo, iniciar un expediente sancionador e contratar unha empresa transitoriamente mentre non se licite o novo servicio. Esta é a realidade. Votaron en contra disto e o Goberno está seguindo o que aquí se acordou. A raíz disto foi cando se solicitou a solicitude de renuncia por parte de Óbolo, que chegou fai uns días. Ben, despois, leccións, decía que dar leccións. Mira, non se chegaría hasta aquí se como os 4 contratos máis grandes do Concello, cando chegamos aquí, estuveran perfectamente adxudicados e licitados e perfectamente rematados. Non estaríamos con esta conflictividade. O compromiso deste goberno é resolver esta conflictividade, por suposto, ofrecer un contrato moito mellor do actual, por lo menos da parte económica, que irá ligada a unha prestación de servicios, igual con este contrato que co do lixo, co de agua, etc. Todos os contratos grandes deste Concello están absolutamente en precario. E o compromiso deste goberno é resolvelo. Ben, vostedes, remato, indicando que vostedes tiveron tempo en 3 licitacións que tuveron en riba vosa de solucionalo. Non o fixeron. Efectivamente, este goberno quedouse corte, demóstrase que dos fallos tamén se aprenden. Agora mesmo vamos a solucionalo. Vamos. No. Non poden falar, Non poden falar. Non poden falar.
Non poden falar. Non, non poden falar. Tampouco. No, no, no. No, non se pode tampouco. No, no. No, no, no. Mire, señora, xa vostede xa sabe o que ten que facer, non? Sí. Pensar ben o que dice. Sí, sí, sí. Sí, exactamente, exactamente. Exactamente. Exactamente, Exactamente. Sí, sí. No, no, xa está. Pasamos a señora Fernández. Ben, hoxe a realidade é a que, señor Francisco Jesús, esta empresa entrou en Pontarea con vostede. Con vostede, non con nós, con vostede. Non minta, non minta. Nos votamos en contra de que tiveran que agardar estas mulleres 68 días para ter unha rescisión do contrato. Niso votamos en contra. Sabe? Porque vostede non aguantaría en folga nin 5 días. 68 aguantaron estas mulleres. 68 días en folga. Mire, lle vou a decir unha cousa. E lles vou a decir a elas. Hoxe, a alcaldesa ten que agachar a cabeza diante vosa. Ten que agachar a cabeza. Ten que agachar a cabeza. Grazas, grazas, grazas. Grazas a todas vos. Grazas pola vosa loita. Grazas pola vosa perseverancia. Grazas, as vosas familias teñen que estar moi, moi orgullosas. Gracias pola vosa profesionalidade, porque demostrastedes que sodes unhas grandes profesionais. Pese a quen lle pese. E hoxe o goberno está aquí recoñecendo a vosa loita, os vosos dereitos e as vosas reclamacións. Xa está. Recorda o do pleno anterior, non? Que lle molestaba moitísimo que se alterase a voz. Fíjese. Ten a palabra o señor Bouzón. Vai con un pouco de efecto retardado. Como todo, efectivamente, como a súa decisión de poñerlle fin ao culebrón do SAF viu tamén con efecto retardado. Pero en todo caso, non se ofenda que non me refería a vostede co defecto retardado, referíame ao micrófono. Tranquila, señora alcaldesa. É impresentable que mentras está aquí, por parte dos grupos da oposición, agradecendo ás traballadoras o seu esforzo, haxa risas e carcajadas por parte de membros do goberno local e mesmo da propia presidenta desta corporación. É moi lamentable que vostedes adopten esa actitude, pero non nos sorprende despois de ver a actitude que vostedes adoptaron durante todo este conflito. Señora Bautista, acabo de dicilo, non estaba vostede atenta? Non estaba vostede atenta. Agora fala. Tivo oportunidade de falar o seu grupo político en todo este conflito e ven agora vostede a falar co micrófono apagado para dicir que vostede en concreto non se estaba rindo. Pois non, señora Bautista, vostede non estaba ríndose. Xa dixen que era a presidenta da corporación, non é vostede, señora Bautista. Señor Francisco Jesús, non sexa miserable, diga todo. Non diga únicamente que votamos en contra, diga todo. Diga que se votou en contra e diga por que se votou en contra. Votamos en contra por insuficiente. Dixémolo, non é suficiente con estas cuestións que vostedes traían ao pleno. Non era suficiente con unha sanción irrisoria a unha empresa que xa se ve para que valeu. Non era suficiente. Nos pedíamos a rescisión do contrato e por iso votamos en contra. Votamos en contra porque nos exixíamos a rescisión deste contrato como se viu mirando que era a solución idónea. Mire, vostede fala de contratacións, de adxudicacións e de licitacións. Vostedes son uns fenómenos.
Vostedes son uns fenómenos. Vostedes, un par de meses, están poñendo todo en orde, aquí estaba todo desfasado, non sei entón se estaba todo desfasado, algo terá que decir o seu grupo político, que leva aquí neste Concello décadas e décadas gobernando. Ou é que todo o problema deste Concello ven de 8 anos que vostedes non estiveron no goberno? Todo o problema ven deses 8 anos. Bendito problema, señor Francisco Jesús. E máis, mire, vostede presume de contratos de que sacaron a licitación. Pois non presuma tanto, porque vostede non foi capaz nin de respetar os acordos que se tomaran coas traballadoras nas licitacións que vostedes sacaron. Ese é o respecto que vostede tivo. Non foi capaz nin de respetar os acordos aos que se chegaran coas traballadoras na nova licitación. E vostede dice que todo o mundo comete fallos, entón recoñece vostede que foi un fallo non rescindirlle o contrato a esta empresa? Recoñece vostede? Pode rematar moito. Remato xa e non me estendo máis, e como sempre, destacando e pondo en valor este exemplo de dignidade das traballadoras e lamentando que vai a rematar este punto e que vostedes non sexan capaces de dirixirse ás traballadoras para agradecerlles nin o seu traballo, nin a súa entrega, nin a súa dignidade por defender un servizo público. Teñan vostedes dignidade, señores do Goberno. Moitas gracias, señor Bozo. Para turno de peche ten o señor Represa. Sí, pecho este punto do orde do día indicando que absolutamente toda actuación levada a cabo de parte deste goberno municipal en canto ao seguimento e a xestión do actual contrato de servicio de axuda a domicilio foi respaldada pola Fiscalía. Ustedes intentaron tumbar por terra, mar e aire absolutamente todo. E, ao final, o procedimento seguido no seu momento foi o correcto, os plazos foron o correcto, a Fiscalía deu a razón en todo o que se fixo, que se pedían condenas de cárcel para algúns membros deste goberno, condenas de cárcel, condenas de cárcel, e foi absolutamente todo respaldado. Por tanto, completamente legal e transparente. Se a vostedes non lle gusta, perfecto, pero a realidade é a que vostedes votaron en contra destas cuestións que ahora estamos cumplindo, tamén unha realidade. E con isto, nada máis. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Abstencións. Pasamos ao segundo punto por urxencia para a contratación do servicio de axuda no fogar do Concello de Ponteareas con procedimento aberto, contrato administrativo de servizos suxeito á regulación armonizada. Ten a palabra para xustificar a urxencia o señor Represas. Traemos neste punto, como continuidade do punto anterior, xa a aprobación do expediente de licitación do servicio de axuda no fogar neste ano 2026. A xustificación da urxencia ten que ver con que acabamos de aprobar unha resolución do contrato, procederase a contratación tamén con respaldo deste pleno dunha entidade de forma transitoria mentre non se volve a licitar o servicio durante o tempo, que é moi importante indicar este concepto, tempo mínimo indispensable mentre non se executa a licitación, non queremos demorar máis iso, por tanto traemos hoxe xa a aprobación do expediente de licitación. Grazas. Pasamos á votación da urxencia. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos a explicación. Ten a palabra o señor Represa. Pasando xa a detallar o contido do novo expediente de licitación que se vinculará co servicio de axuda no fogar para a modalidade de dependencia deste Concello de Ponteareas, indicar que o obxecto do contrato sigue sendo o mesmo en canto ao obxectivo de atender a todos os usuarios dependentes grado 3 e grado 2. Compre recordar que coa chegada
deste goberno actual mandato, prácticamente estaba atendendo un pouco menos da mitade de todas as persoas dependentes en lista de espera grado 3 e ningunha de grado 2. O obxectivo principal do goberno é atender a totalidade dos usuarios con dependencia grado 3 e a totalidade dos usuarios con dependencia grado 2. Actualmente temos o 99%, sin haber altas desta última semana, digamos que temos a totalidade de atención aos dependentes grado 3 e agora temos intención de iniciar xa a atención aos dependentes grado 2. Para isto, establecese un contrato que modifica un pouco o anterior, hai unha parte fixa de horas e unha parte variable moito máis ampla. A parte fixa de horas está fixada en 67.000 horas anuais, con unha parte variable se alcanza a prestación dese servicio de 67.000 horas anuales, con unha parte variable, como decía, de 13.400 horas anuais, o que dará para atender a totalidade dos usuarios dependentes grado 3 e grado 2. O importe total deste contrato por anualidade ascende a 1.853.858,44 e o contrato ofertase por 2 anos iniciais máis un ano de prórroga, incluídos o total do importe do contrato, que inclúe os 2 anos iniciais máis o ano de prórroga máis as 13.400 horas variables anuais a maiores que se pode incrementar ese contrato durante cada un deses 3 anos de contrato, suma un total de contrato de 6.417.178,05 euros. Debido ao importe, un contrato que vai levar un plazo aproximado entre licitación, ofertas, adxudicación, en torno a 3 meses. A prestación está prevista que este contrato en torno a 3 meses se inicie coa nova empresa a finais en torno ao mes de abril ou maio, no peor dos casos. O precio hora que se oferta este contrato ascende a cantidade de 27,67 euros. A 25 salíamos de cara ao Concello. A 25 salíamos de cara. 27 euros con 67 céntimos. Este incremento prodúcese gracias á modificación a estrutura do contrato en canto ao número menor de horas fixas e máis horas variables, o que permite ofrecer este contrato. En canto a como se calculou ese precio hora, pasarei a detallalo na segunda intervención. Moitas gracias, señor Represas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois, señor Represas, dos fallos tamén se aprende, decía vostede no anterior punto, dos fallos tamén se aprende. E nós tivémonos que enterar de todo isto pola prensa e este expediente chegounos hoxe a media mañá. Dos fallos tamén se aprende. Mire, señor Represas, traen vostede un expediente que no pouco tempo que tivemos para analizalo vemos que ten reparos, vale? Di vostede na prensa, o novo expediente atópase moi avanzado, e de repente hoxe nos encontramos cun expediente con reparos, vale? Esos reparos din que non se adoptou o oportuno acordo de inicio do expediente polo órgano competente, es decir, están incumprindo vostedes a lei de contratos. Empezamos ben. O informe xurídico, vale? O informe xurídico previo á aprobación dos pregos e do expediente de contratación di así: emítese neste momento, se ben o presente informe, emítese sen ter suficiente tempo para a súa emisión coas debidas garantías, por exigencia de emisión antes da sesión plenaria do día de hoxe. Poden existir máis irregularidades que as xa constatadas. É dicir, que vostede trae a este pleno un expediente con irregularidades. Esa é a súa xestión, señor Represas.
Empezamos ben este contrato de licitación do SAF. A vostede lle parece normal que un contrato que vai ter un custe de 6,5 millóns casi de euros, vostedes non teñan a decencia institucional de reunirse coas traballadoras, nin de reunirse coa oposición? De verdade, tan malos somos, tan malas son estas mulleres, tan malas, de verdade. Que pensa? Que non van a mirar polo servizo? Se yo teñen demostrado en todo este tempo que elas o único que fan é mirar polo servizo, polas súas condicións e polas condicións dos dependentes, señor Represas. E para que quede claro, porque despois vostede sale a prensa dicindo o que quere, o Partido Socialista vaise abster neste punto. Non vai votar en contra, gráveo ben, non vai votar en contra, vai absterse. Por qué? Porque un expediente cheo de irregularidades non o pudimos revisar na súa totalidade e non sabemos se existen máis, como así ven por escrito nos informes. De acordo? Por lo tanto, esperemos, ten vostede aínda tempo, a reunirse coas traballadoras. Aquí están. Non perda o tempo e reúnase con elas, que seguro que saben moito máis que vostede e que a min deste tipo de contrato. Segurísimo, moitísimo máis. Moitas grazas, señora Fernández. Señor Buzo. Sí, grazas, presidenta. Xa está un pouco sinalado, non, pola compañeira de bancada. Vostedes traen isto aquí hoxe a correr, non se enteraron hoxe de que iban a traer isto a pleno, supoño. Si hoxe ás 2 da tarde, a última hora da mañá, nos mandan esta documentación é porque vostedes sabían que iban a traer a pleno. Si a secretaria e interventora sinaran nos seus informes esa falta de tempo e esa exixencia por parte do goberno de ter os informes listos para o pleno é porque vostedes sabían con anterioridade que isto ia vir ao pleno. Entón, eu o que non podo concebir, e dentro do BNG que non podemos concebir, é que vostedes non tivesen nin a mínima decencia de informar, xa non digo de facilitar a documentación, de informar aos grupos da corporación, tanto da oposición como do goberno, de informar aos grupos da corporación de que vostedes tiñan pensado traer hoxe isto a pleno de urxencia. Que lles custa, señor Francisco Jesús? Para outras cuestións, moitas veces sí que vostedes están moi áxiles, incluso se fai falta, convocan aquí a xente un domingo pola tarde para intentar parar unha movilización das traballadoras do SAF. Para iso vostedes foron axilísimos. Para iso, se facía falta, viñan un domingo ás 5 da tarde, convocabanas individualmente por WhatsApp, non tiñan ningún problema. Pero para enviarlles unha mensaxe de WhatsApp, non necesitamos que sexa unha cuestión superformal para darnos unha mínima indicación do que se iba a facer. Non tiveron vostedes tempo. Sí que tiveron tempo vostedes para filtrar esa información interesadamente á prensa. Xa se ve o que interesa para vostedes. O contrato? Non. A democracia? Non. Propaganda, propaganda e propaganda. Porque vende máis o titular de hoxe que un WhatsApp enviado á oposición para decirlle temos pensado levar isto a pleno. Xa non lle estou pedindo, porque como parece ser que son pouco menos que demos, xa non lle estou pedindo que falase coas traballadoras, coa representación das traballadoras. Xa non lle digo iso, xa nos encargaríamos nós diso. Pero cando menos informar a corporación do que vostedes pretenden facer, porque, insisto, é unha potestade da corporación municipal, non é unha potestade do goberno local, señor Francisco Jesús. E, por certo, agora sí que son posibles os 27 euros agora. Sabe como se chama iso na cultura popular? Verlle as orellas ao lobo, señor Francisco Jesús. Iso é como se chama isto na cultura popular. Sí, efectivamente. Nos, polo que xa expuxen aquí, nos, dende o Bloque Nacionalista Galego, imos absternos, porque, como xa indicaba tamén a compañera socialista, coincidimos cos informes de Secretaría e de Intervención de que hai cuestións que non se axustan á legalidade e, polo tanto, nos reservámonos esa abstención
e pois estudado en detalle toda a documentación que aquí se axunta e facendo un seguimento pois poderemos adoptar outra posición. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represas. Sí, en canto ao precio, ora que supera os 27,5 euros, indicar que como novidades destacables deste contrato con comparación con o anterior está a dotación dos sistemas tecnolóxicos en casi todas as labores de xestión de prestación do servicio para o servicio, que ganaremos en calidade asistencial e tamén en seguridade e rapidez na xestión e no seguimento de todo o servicio, tanto por parte dos profesionais como da empresa xestora, como do Concello, como tamén dos usuarios e das súas familias. Ademais, tamén incrementase o equipo de coordinación, pasando de 2 coordinadores a 2 coordinadores e, como mínimo, un persoal administrativo. Tamén faise unha estimación en canto a descansos, kilometraxe, desplazamentos e complementos salariais acorde ao que entendemos que pode ser a realidade e que non é do obligado cumplimento. Inclúese todas as melloras salariais chegadas entre representantes sindicais as diferentes empresas que foron pasando por este Concello, inclúense por primeira vez neste prego. Recordo que vostedes tuveron 2 pregos, un desos 2, o último, as melloras salariais estaban en riba da mesa e asinadas, e vostedes non o incluíron no cálculo. Este goberno, cando chegou, había un expediente, e por suposto, porque legalmente, e así nos respaldou o Tribunal de Contratación de Galicia, non é obligado incluíla. Ahora mesmo tomamos outra decisión e superamos o mínimo e decidimos incluir as melloras salariais xa pactadas con empresas anteriores. Así que vostede, o Bloque Nacionalista Galego, o PSOE, leccións ninguna, porque vostedes tampouco as incluíron. O enséñemo expediente onde estaban esas melloras. O precio ahora, é certo que cada licitación foi subindo un pouco. Esta é a maior subida, é unha realidade. Pasamos de 19 euros a 20 euros e ahora 27,5. Este goberno non baixou ningún momento o precio hora que vostedes tiñan. En ningún momento. Subindo un euro. Moitas grazas, señor Represas. Señora Fernández. Ben, señor concelleiro, a empresa, según o que di vostede, o dixo en prensa e o dixo aquí tamén, presentou a renuncia o 16 de xaneiro. E vostede é tan bo xestor que resulta que a secretaria municipal, que a que ten que dar fe de que os pregos e o expediente correcto, se vese obligada a facer un informe a última hora. Ben, vostede di en prensa, porque lles encanta isto da prensa, unha cousa loca, loca, unha cousa. Vostede di en prensa que se reafirma o compromiso deste goberno cun SAF forte, estable e de calidade. Señor concelleiro, o SAF forte, estable e de calidade solo é posible co traballo destas señoras. Solo, únicamente. E non piden tanto, solo piden ter unhas condicións dignas e poder facer o seu traballo profesionalmente. Non piden máis, concelleiro, non piden máis. A ver si somos capaces de logralo. A ver si somos capaces. Nos esperamos que entendemos esta ausencia en traer isto aquí e esperamos, agardamos que vostede mañán descolgue o teléfono e chame as traballadoras. Por favor, chámeas, séntese con elas, dígnese a explicarlle o que vai nos pregos, escoiteas, concelleiro, escoiteas, porque escoitando aprende, aprende. Sí, xa se viu que sabe moito. Moitas grazas.
Ten a Nada palabra o máis, señor por favor, Bouzón. descolgue o teléfono. Solo lle pedimos iso. É tremendo, señor Francisco Jesús. Está dicindo unha compañeira de corporación que espera que vostede se digne a chamar as traballadoras e a súa reacción, que se podía estar quieto e dicir non fago nada e paso tal, non, a súa reacción é negar coa cabeza que non o vai facer. Ese é o seu talante. Ese é o seu talante. Esa é a súa forma de actuar, señor Francisco Jesús. É que vostedes vanse superando. É dicir, cando pensamos que non pode ser xa peor, que non pode ser un desagravio máis grande cara as traballadoras, vostedes vanse superando e superando. E aínda se atreven a vir aquí a querer darnos leccións. É dicir, que non lle demos nas leccións porque quen están en condicións de dar leccións son vostedes. Señor Francisco Jesús, se estamos nesta situación, de quen é a culpa? Se as traballadoras estuveron máis de 2 meses en folga, por que foi? Quen foi o causante desta situación? A oposición? Según vostedes, sí, non? Porque faltanlle ao respecto ás traballadoras dunha maneira tal que hasta lle dicen que as súas reclamacións é porque están manipuladas. Ese é o seu respecto a este servizo e ás traballadoras, señor Francisco Jesús. Nos insistimos, non están en condicións de sacar peito, non están en condicións de presumir de nada. Chegamos a esta situación por unha cuestión lamentable que foi a situación con Óbolo. Que, coidado, agora estamos dicindo que mellora o contrato. Polo tanto, o que tamén lle estamos dando a posibilidade é que estas empresas piratas volvan a presentarse. Entón, nos faremos seguimento deste procedimento e sumámonos a esa petición de que vostedes se poñan en contacto coa representación das traballadoras e vostedes falen coas traballadoras. O diálogo non é un problema, señor Francisco Jesús. Vostedes foxen, escapan do diálogo porque lles dá máis rédito a propaganda que o diálogo, pero non fuxan do diálogo. Falen coas traballadoras porque ao final son as que as colocan aí, son veciñas e veciños son os que nos colocan aquí, polo tanto temos que estar á altura para representar a veciñanza. E elas demostraron neste tempo que estiveron á altura porque son as que co seu lombo están sostendo este servizo. Non o esquezamos, porque vostede ven aquí a presumir, pero elas van ao servizo a traballar e a sostelo co seu esforzo físico e mental e co seu esforzo día a día para que o servizo se preste ás persoas dependentes nas mellores condicións. Así que menos leccións de propaganda e vostedes apoyen e teñan en conta as traballadoras para este proceso. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Bouzón. Para turno de peche, ten o señor representante. Sí, señor Bouzón e señora Fernández, igual non o saben, pero non vou a permitir que digan mentiras. Non. Esta persoa chamou ás 2 da tarde a presidenta dos representantes dos traballadores do comité de empresa da empresa. O sea, é que vostedes di unha mentira, entón, e ofreceuselle a que a partir de mañán, unha vez que se trate o expediente administrativo neste pleno, que é o órgano competente, xa que piden vostedes isto, pues este órgano competente, o goberno está a disposición de reunirse coa representante dos traballadores, pero sí que se chamou e se falou coa presidenta do comité ás 2 da tarde. O sea, non mintan. Fastidialle ahora que yo diga, Bouzón, por favor, señora Fernández e señor Bouzón, eu pidolle respeto, al igual que cando vostede intervén eu non falo, por favor. Entón, o goberno contactou ás 2 da tarde e ora insistir en canto aos informes. O informe desfavorable por unha cuestión lóxica, que estaba a este pleno 2 expedientes, un de rescisión do contrato e outro de aprobación do novo contrato. Non pode haber un informe favorable de unha licitación dun novo contrato mentras non se rescinda o anterior. E como a rescisión ainda non estaba feita, por iso é o informe desfavorable, pero será favorable o da adxudicación do contrato. É un tema de procedimento, é porque o que quere este goberno non é quedar con unha empresa de adxudicación directa continuamente infinito, non, que de volver a licitar, que o correcto e o legal na maior brevidade posible, por eso traise no pleno do día de hoxe. Moitas grazas.
Antes de pasar á votación, bueno, eu sí que recoñezo, todo o Goberno recoñecemos o traballo das traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar. Traemos isto por urxencia, porque é urxente, non queríamos tardar máis, era cando tiñamos o pleno, e recoñecendo que efectivamente hai uns informes que temos que levantar o reparo, pero pola urxencia. Como dímonos conta que con esta empresa o precio hora pois non era suficiente, lóxicamente para poder optar a que outras empresas se presenten e que non haxa a posibilidade de que se falle e de que as traballadoras non estean contentas con a empresa, pois súbese o prezo da hora, pois para ver se se poden presentar bastantes máis empresas e non ter pois esta polémica na rúa, porque a nós o que nos interesa políticamente é darlle o servizo aos usuarios do grupo 3 e do grupo 2, por ese motivo se había incrementado o orzamento do anterior contrato, e agora que temos a oportunidade, porque xa está rescindido, é cando se sube o precio hora, porque estamos cun novo contrato. A partir de agora, efectivamente, unha vez que se aprobe, temos, como saben todos vostedes, un mes para exposición pública, todas as alegacións pertinentes, e mentras podemos mellorar ou non mellorar. Pero a urxencia, e sendo conscientes de que estamos aprobando cun reparo dos informes pertinentes, o queríamos traer canto antes, pois para evitar peores situacións das que non queremos pois voltar a ter esta situación. E por iso a urxencia, por iso toda a tranquilidade que non tivemos e non podíamos falar, porque senón entón non se podía facer todo isto, señor Bouzó, e sabe de sobra que nos tan pronto nos presentan a renuncia, temos que saber como podemos afrontar e actuar, e, por suposto, a secretaria, pois estivemos falando con ela a ver como se podía facer, e aínda así temos pois un reparo que temos que aprobar e que sacar adiante. E ese é o motivo. E pola nosa parte, pois eu creo que está todo dito. A partir de mañán, por suposto, todas as conversacións precisas que se teñan que ter, tanto coa oposición, os grupos da oposición, xunto coas traballadoras e os representantes das traballadoras, aquí se está, porque sabemos que durante un mes se pode seguir falando. E pola miña parte, nada máis, simplemente quería aclarar iso. Pasamos á votación. Sí. Sí. Bueno, para aclarar, en primeiro lugar, agradecer á alcaldesa a disposición mostrada finalmente para reunirse coas traballadoras, que é o máis importante, que nos preocupa, e con nos tamén, entendendo a urxencia que ten todo isto. Tamén é verdade que vostede ten a posibilidade de convocar plenos extraordinarios, pero, bueno, entendemos que hoxe o quixera deixar todo listo. Aínda así entenderá que o noso voto vai a ser a abstención, non imos votar en contra, pero vai a ser a abstención, e agradecemos esa colaboración que brinda. Si quero deixar claro tamén, porque as súas verbas poden inducir a un erro, que esta licitación que vostedes presentan, que a priori parece que vai a ser unha licitación boa, non ten como causa que as traballadoras estén contentas ou non coa empresa. É dicir, non é unha cuestión caprichosa das traballadoras, sino que é unha cuestión de que se cumplan os requisitos, de que se cumplan as condicións e de que elas podan prestar o seu traballo en condicións óptimas. Entendimos xa o sentido do seu voto. Grazas. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobado. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que a aprobación se procede da nova ordenanza reguladora de prestación patrimonial pública non tributaria polos servizos vinculados ao ciclo integral da auga do novo contrato concesional. Ten a palabra o señor Represas.
Bo día, boa tarde. Traemos aquí ao pleno a modificación da ordenanza que ten que ver cos servicios de auga, os 3 servicios de auga que compóñense, conocido como ciclo integral de agua, que compóñense do servicio de abastecemento municipal, es dicir, a auga municipal, o servicio de alcantarillado e o servicio de depuración, ou da propia depuradora. Ben, esta cuestión que traemos, que, claro, traise unha modificación dunha ordenanza por un incremento das tarifas. Isto é unha realidade. Pero responde a 2 cuestións fundamentais. 2 cuestións que xa se levaron dito de forma continuada durante moitos plenos e que avisamos que iba a chegar porque ten que chegar e sorpréndenos que vostedes só digan que é culpa do goberno. Entonces, bueno, pues vamos a intentar aclararlo. Insisto, a subida da tarifa da auga ven promovida por 2 cuestións fundamentais. A primeira é que, dende o ano 2017 hasta o pasado ano, o actual contrato concesional recolle que as tarifas da auga teñense que incrementar en función ao incremento do IPC. Vale? Todos sabemos os incrementos elevados que hubo no IPC a raíz do COVID, post-COVID e todo isto. Pois vostedes, a pesar de que a actual empresa concesionaria cumplindo o contrato concesional que ten asignado o Concello con eles, pois presentaron escritos ano tras ano e vostedes omitiron eses escritos e non tramitaron. Que pasou? Que a empresa chegou a meter no xulgado ao Concello para reclamar, sabe canto? €500.000 que había que devolverlle á empresa polo incumplimento de contrato que vostedes ocasionaron. O que fixo este goberno chegar foi recoñecer iso, porque estaba no contrato, é obligación legal cumplilo, porque senón a repercusión dos veciños iba a ser moito maior, iba a ser €500.000, máis a multa, máis os intereses, etc. Pois esa é unha das cuestións. Resolver a débeda de €500.000 coa actual empresa concesionaria. E a seguinte cuestión, que nos sorprende, é, pois, efectivamente, estáse subindo o contrato e débese subir por o maravilloso convenio para a construción da depuradora, que estamos a favor de que se construa e se amplía a depuradora, pero non nos términos económicos que a señora Fernández firmou en Madrid, non? Co Estado. Un convenio que obliga a devolver durante 25 anos 7 millóns de euros ao Estado en cuotas cada ano durante 25 anos. Un total de 7 millóns de euros. Pero que dice o convenio? Que eses 7 millóns de euros teñen que repercutir nos veciños, na tarifa, no recibo. Non dice outra cousa. Non dice que o goberno poderá ver como paga. Non, é que dice os 7 millóns de euros hai que devolverlo ano tras ano durante 25 anos, aplicando ese incremento da tarifa no recibo dos veciños do servicio. Entonces, o teñen amnesia, ou non saben o que firmaron, ou miten descaradamente dicindo que non saben porque son o recibo. Pero se foran vostedes, primeiro, que non cumplen o contrato con a empresa concesional Viacua, e en segundo lugar, que firman un contrato para a obra de construción da depuradora, o primeiro caso son €500.000 o que se dá débeda, e o segundo caso son 7 millóns. En total, 7,5 millóns que hai que devolver en forma de tarifas aplicadas aos veciños. Entón, isto que traemos aquí, a noticia que saliu estes días, a verdade é que é bastante preocupante, porque vostedes teñen que facer autocrítica do que vostedes asignaron, que non é responsabilidade deste goberno que asinou, é responsabilidade do goberno aplicar o que se asinou. Iso sí que é ser responsable, nada máis. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, o que hoxe se trae a este pleno non é unha modificación técnica nin un simple axuste administrativo. O que se trae é unha nova subida masiva nun ben esencial como é a auga, que se suma a outras decisións deste goberno que están disparando a presión fiscal sobre as familias e sobre o noso tecido económico, por moito que lle doa, señor Francisco Jesús. Foron vostedes os que subiron os impostos desde que chegaron aquí. Falamos dunha subida mínima do 50% para os fogares
e que supera o 100% no comercio e na industria. E isto non é unha estimación política, é o resultado directo das tarifas que vostedes propoñen. Unha familia cun consumo normal de 20 metros cúbicos ao mes pasará a pagar, en vez de 43 euros, 67, casi 67. E un pequeno comercio verá como a súa factura prácticamente se duplica. Pero o máis grave é que esta non é unha subida illada, señor concelleiro. Esta subida de auga chega despois do incremento do 85% no recibo da basura, do 25% no IBI, do ICIO, etc., etc. Subidas consecutivas que supoñen golpes directos ao peto da veciñanza e do comercio local. Todas estas decisións están xerando unha presión fiscal absolutamente insoportable. E quen paga todo isto? Pois as familias con nenos pequenos que teñen máis necesidades de hixiene, as persoas dependentes que precisan máis consumo de auga, os maiores con tratamentos domiciliarios, o pequeno comercio que xa está ao límite, a nosa industria que perde competitividade fronte a outros concellos. E todo isto para que? Pois para adaptar as tarifas ao que lle convén ao futuro contrato concesional que se vai licitar. Estamos aprobando tarifas deseñadas para garantir a rendibilidade dunha concesionaria e para que vostedes vendan os supostos avances en saneamento das parroquias. O Partido Socialista non vai ser cómplice desta escalada fiscal nin desta barbaridade tarifaria. Non imos avalar unha ordenanza que castiga as familias, afoga o comercio e perxudica a industria. Defendemos un servizo público xusto, accesible e pensado para a xente, non para unha concesionaria nin para a propaganda do seu goberno. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor González Carrera. Boas tardes. A ordenanza, tal como explicou o concelleiro de Facenda, moi ben explicado, pero que sí, desde logo, faría unha reflexión do que a oposición, en este momento, tanto BNG como o Partido Socialista, fan torcendo a realidade e vendo e facendo realmente unha reflexión hacia atrás. Só vemos que nos 8 anos de goberno que a señora Fernández do Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego formaron parte, o que fixeron foi deixar caducar os contratos importantes deste Concello. Iso é unha realidade. Para que deixaron caducar os contratos importantes deste Concello? Para non ter que licitalos novamente, que sabían que o encarecimiento dos costes, as licitacións saldrían moito máis altas. E que é unha realidade, iso entende o que alquera en calquer lugar. Que fan vostedes? Deixan o ciclo de agua que caduque. Abastecimiento de agua. Que fan vostedes? Deixan que caduque o servicio de recollida de basura. Con eso que logran? Que siguen pagando costes totalmente inferiores á realidade agora. Cando se fala aquí, hai que falar desde logo, con datos. Falar de que subimos o recibo da basura imposto polo goberno da nación que importou a todos os ayuntamientos, obligolles a subir o recibo da basura. Fomos un dos primeiros concellos para poder cumplir, pero están facendo todos os concellos de Galicia. E xa empezaremos coas comparativas. É unha realidade. Estamos falando do servicio de agua, estamos falando dun elemento básico, estamos falando dunha concesión por 25 anos, que vostedes deixaron caducar, que prorrogaron a empresa que está actual e que desde logo non fixeron o seu traballo. Pero é máis, vostedes fixeron os plegos para sacar ese ciclo de agua e engañaron a xente porque non levaron a revisión das tarifas, porque primeiro querían sacar o pliego e despois facer o ciclo de agua. Engañaban a xente. Pero voulle dar un dato máis, señora Fernández, que é a primeira que interviu. O primeiro que facemos en esta modificación é anular o mínimo de consumo. Cuestión que todos falamos aquí e que nadie fixo. E vostedes tampouco fixeron no seu goberno. E que se fai é que o que consumes se paga. E non como agora que tes que pagar un mínimo de 15 metros cúbicos mensualmente. Que facemos con eso? Pois logramos algo tan evidencial e tan, desde logo, necesario de que cada un o que gasta o paga. Pero falan vostedes de que non pensamos en todo o mundo. Aplícase unha tarifa para
os beneficiarios da Risga. Aplícase unha tarifa para tamén os beneficiarios réximes protectores de carácter público, os parágrafos de longa duración, etc. etc. Cuestión que non existe na ordenanza actual. Iso é unha realidade. E veñen vostedes a reprochar. Non se preocupen, temos tempo. Temos tempo de enseñar os documentos onde vostedes firmaron o convenio, en este caso con Madrid, onde dicían que o Concello tiña que aportar 7 millóns, que despois foi moito máis, e eses 7 millóns teñen que aportarlos obrigatoriamente na subida da tarifa aos veciños. Pero isto está firmado pola ex-alcaldesa, en este caso, coa señora Cristina Fernández. É dicir, a Vigo, que é unha ciudad grande, que ten recursos, o Estado lle paga unha depuradora ao 100%, e a Pontareas pagalle un tanto por cento, e vamos ali, firmamos, e collemos e vámonos aí despois a decir que logramos un logro. E tamén incluímos o servicio de mantenimiento e saneamiento, que hasta agora non existía, e desde logo é unha millora. De momento nada máis. Moitas grazas. Ten a señor Bouzo. Ben, boa noite de novo. Aquí falaron de todo, menos da ordenanza en sí. Non nos molesta, non vayan a pensar. Estamos encantadas de que lle lembren a veciñanza que se despois de décadas contaminando e botando as augas fecais directamente ao TEA, de que vostedes recorden que grazas ao goberno do BNG e da señora Fernández que Pontareas por fin ten unha nova depuradora. Estamos encantadas de que nos lo recorden. Fágano todos os plenos. Fágano tamén se queren na campaña electoral. Estamos encantadísimas. Miren, hoxe traes aquí a debate esta nova ordenanza reguladora da prestación patrimonial polos servicios vinculados ao ciclo integral da auga. É importante decilo dende o inicio. Non estamos ante unha simple actualización de tarifas, senón que estamos ante un cambio profundo no modelo económico e na concepción do servizo, porque a ordenanza vixente dende outubro do ano 2025 é unha ordenanza clásica, non? O que entendemos por unha ordenanza clásica. Regula usos, define os feitos impoñibles e fixa as tarifas cun esquema relativamente equilibrado entre o que é a cota fixa e o consumo, unha facturación trimestral e cun impacto económico máis ben vinculado ao uso efectivo da auga. Pero que pasa coa nova ordenanza? Pois nace de forma directamente ligada ao contrato concesional do ciclo da auga e a ese estudo de viabilidade económico-financeira. Isto supón que a ordenanza deixa de ser unha norma autónoma para converterse nun instrumento imprescindible para garantir o equilibrio económico da empresa concesionaria, simplemente para que o teñamos presente. E isto notase moito na estrutura, e vamos a falar da ordenanza xa que vostedes non o fixeron. Primeiro, a primeira gran diferencia é a facturación. É a primeira gran diferencia que van a notar as veciñas e veciños. Pasamos dunha facturación trimestral a unha facturación bimestral. Máis recibos ao ano, máis frecuencia do cobro e un cambio claro na relación coa veciñanza. Todo o mundo entende que non é mesmo pagar 4 veces ao ano que pagar 6. Segunda diferencia, e esta é clave, a relevancia da cota fixa. Na ordenanza vixente, a cota fixa ten un peso relativamente moderado e o consumo é o elemento central da factura. Ben, pois agora con esta ordenanza actual págase máis canto máis se consume e na nova ordenanza o que fan vostedes é producir un desplazamento claro cara ao custo, do custo cara ás cotas fixas separadas ademais por servizo, abastecemento, depuración, saneamento e mantemento. Que significa isto? Que se vai pagar simplemente por estar conectado, independentemente de consumir moito ou pouco. Vaise pagar máis simplemente pola cota fixa por estar conectado e ainda presumen de que non se obriga a pagar un mínimo. Isto ten consecuencias sociais e ambientais claras, pero tamén vemos como reduce o efecto incentivador deste aforro. E unha terceira diferenza moi relevante, os bloques de consumo. Cambian os tramos, amplíanse, encarécense de forma notable a partir do primeiro bloque. Cuarta diferenza, o tratamento dos usos non domésticos. A nova ordenanza amplía de maneira expresa o concepto de uso industrial, incorpora hotéis, hostais, pensións, vivendas de uso turístico, centros deportivos, garaxes, e isto supón evidentemente unha maior carga económica para as actividades, cuestións que, aínda que poidan ser defendibles, dende o BNG entendemos que debía facerse con criterios claros e explicitados e non só como consecuencia indirecta dun estudio de viabilidade. Todo isto, como dicíamos, resúmese en que a ordenanza vixente diferenciase da actual, da que vostedes propoñen, en que pasábamos dunha ordenanza para regular un servizo a unha ordenanza pensada para soster
un contrato concesional. E iso obríganos, como corporación, remato, a ser especialmente rigorosas, especialmente claras e especialmente responsables. Continúo na miña seguinte intervención, señor Francisco Jesús. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represas. Sí, sabe por que chega esta modificación da ordenanza? Volvo a insistir. Porque hai compromisos económicos adoptados por o anterior goberno que ahora hai que materializar. Sabe por qué? Porque a primeira devolución que este ano corresponde ao Concello de Pontareas a todos os seus veciños hai que devolver 300.000 euros ao Estado polo préstamo da construcción da depuradora, pois a primeira cuota chega este ano. E como chega este ano, hai que actualizar as tarifas en función da cuota. E xa apuntábamos. Mire, 2021. O PP apunta a una subida anual del recibo del agua durante 25 años, debido a la ampliación de la depuradora, 2021. PP de Pontareas, ampliación da DAR subirá o recibo da auga durante 25 anos, o 23 de setembro de 2021. Ben, e ora, por si non lle queda claro, este documento amarillo, non? Que todos conocemos. Convenio aprobado. Vamos a mirar que pon. Convenio entre la Sociedad Mercantil de Aguas de la Cuenca de España y, el Concello de Pontareas. Reunidos en Pontareas el 28 de enero del 2022, por parte del Ayuntamiento, María Cristina Fernández Dávila, alcaldesa del Concello de Pontareas, corresponde al Ayuntamiento la recuperación de los fondos, la cesión de los fondos a Cuaes de lo invertido, es decir, la devolución del préstamo que dieron para hacer la obra. Hay que devolverle el dinero, que suma 7 millones de euros en 25 años. ¿Y qué dice? Durante los 25 primeros años, como máximo de la explotación, la sociedad, el Estado, recuperará de los usuarios, vía tarifas, el préstamo y los gastos financieros asociados al mismo. Asimismo, la aportación de fondos propios que tiene que hacer el Concello al Estado deberá ser recuperada de forma actualizada por parte de los usuarios en el mismo plazo a contar desde el día 1 del inicio de la explotación. Eso quiere decir que se tiene que ir actualizando la tarifa. Obligaciones del Ayuntamiento a pagar puntualmente las tarifas que resulten. Y dice, también el convenio obliga al Ayuntamiento a modificar la ordenanza de forma anual, es decir, modificar la ordenanza de forma anual para adoptar las medidas presupuestarias precisas para garantizar que el Concello devuelva al Estado el dinero correspondiente a las tarifas de los usuarios. Y por último, indica, por si no queda claro, en el convenio, 7 millones de euros. Dita financiación deberá ser recuperada de forma actualizada de los usuarios mediante tarifas durante un periodo máximo de 25 años a contar desde el inicio de la explotación. Muchas gracias, señor Represas. Creo que queda bastante claro. Tiene la palabra la señora Fernández. Creo que queda bastante claro, señor Represas, que ese contrato non proíbe, por exemplo, as bonificacións, verdade? Iso chamase xestión política, pero vostede diso non sabe. Esta ordenanza, señor Carrera, supón unha subida brutal do recibo da auga. E iso é a realidade. Esa é a realidade. Seguro que sí, por nós, seguro que sí. Mire, déixeme, respéteme o meu turno de palabra, que eu a vostede non o incordiei. Falamos, señor Represas, dun ben esencial, de familias con nenos, de familias con dependentes, de familias con persoas a cargo que precisan cuidados e que van a gastar esta auga. Vostede que traen aquí? Pois unhas tarifas adaptadas para que a concesionaria que vai a prestar o servizo lle sala rentable. Esa é a realidade. E vostedes despois venden saneamento a costa de quen? A costa dos veciños e veciñas que van ter que pagar todas esas obras que vostedes venden e que inda por riba pretenden vostedes plagar o noso rural de fosas sépticas. Iso é o que venden vostedes, iso é o que venden. Mire, vostede non sei se se lembra diso de que el comercio se muere, lo matan. Lémbrase diso? Vostedes, a bombo e platillo, el comercio se muere, cando nos facíamos humanizacións, eso que despois traen vostedes a aprobar aquí, nos puntos máis adiante. El comercio se muere. No, el comercio lo mata usted. O comercio mata vostede con estas tarifas. Vostede e o señor Carrera, que vai levantar a man.
Esa é a realidade, señor Carrera. Vostede hoxe vai erguer a súa man para votar a favor desta subida de tarifas. Esa é a realidade. Lle guste ou non. Pero lle vou a decir unha cousa. O subdelegado do goberno xa lle explicou, cando se inaugurou a depuradora, lle explicou, lle vou a explicar, sí, se me permite a alcaldesa, cando se inaugurou a depuradora, o subdelegado de goberno lle explicou que as condicións financeiras de Aquaes eran para Pontareas tremendamente beneficiosas porque senón estábamos obrigados a ir ao mercado libre, é dicir, a pedir un préstamo ao banco. E vostede sabe o que supón ter que pedir un préstamo ao banco, pagar o triple do que íamos a pagar agora. Pero lle vou a decir unha cousa, Tiñamos un contrato firmado, correcto, un contrato firmado que vostedes mismos, a alcaldesa manifestou. Hoxe é un día moi importante para Pontareas porque despois de moitos anos de demanda temos unha nova depuradora, unha infraestructura indispensable. Estos son palabras textuais da alcaldesa ese día, recoñecendo o mérito. Moitas gracias, señora Pero Fernández. solo por rematar para explicarlle ao concelleiro, remato xa. Pero si tan malo era o contrato, que fixeron vostedes? Por que non renegociaron ese contrato? Sabe o que fixeron? Nava Castro agradeció el adelanto del dinero a Aquaes, 31 de outubro de 2025. Nada máis. Está claro que algúns pensan que estamos en eleccións durante os 4 anos. Mire, señora portavoz do Partido Socialista, resume este goberno: traballo, gestión, igual a resultado. Que fixo vostede? Vostede non é capaz de desconectar o que significa partido o que significa vostede aquí. Esa é a gran diferencia que ten vostede. E non vou entrar máis en esa cuestión. Mire, nós estamos gestionando a herencia recibida por vostedes. Deudas, compromisos, hipotecas. Iso é o único que vamos a recibir. E pídelle un pouco de respeto e non se ría. Pídelle respeto, xa que vostede quere que respeten a vostede. Estamos no mesmo rango. Estas son as consecuencias. Hasta agora mesmo tiñamos un coste de 300.000 euros de mantenimiento da depuradora. Ahora costanos cerca de 900.000 euros. É lógico. É lógico. Iso entende todo o mundo. Temos unha depuradora adaptada aos tempos que necesitamos. Que non vai a pagar? Tristemente, o recibo que recibimos todos nas nosas casas. Entonces, esa é a realidade. Que fixemos un estudio a propósito tal, non é o conto así. Non fixeron anteriormente no punto anterior que tiña que haber un inicio de expediente, que tiña que haber un estudio de viabilidade, que tiña que haber un estudio necesario para sacar eses pliegos. Pois estamos no mesmo conto. E iso están os organismos que gestionan, que desde logo inspeccionan e dan o visto bo. Ahora mesmo estamos esperando pola ONE, que depende de Madrid. Non depende de nós. A ver se queren seguir engañando os veciños. Nós non o vamos a facer. Vostede veña aquí a decir que non temos unha ordenanza con bonificacións. Lea. Acabo de dicir a vostede antes. Vostede veña a falar de que non hai, que desde logo que non hemos retirado os mínimos. Lea. Non hai mínimos. Se eu gasto 5 metros cúbicos, vou a pagar 5 metros cúbicos. E se eu gasto 7 metros cúbicos, vou a pagar 7. E agora mesmo pago 15 metros cúbicos mensual. Que pasa? Que vostede non vive en Pontereas e non sabe que se paga iso. Vive no rural. Esa é a gran diferencia que vostede está claro que non se entere. Mire, voulle dicir unha cuestión. O convenio firmouno o goberno do Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista. E ora hai que gestionalo. E ora temos que repercutir aos veciños. E non se preocupen, que informaremos aos veciños cos documentos. Que non vale só salir aí con abanico dicindo que subimos os impostos. Subimos os impostos da herencia recibida por vostedes. Bloque Nacionalista Galego e o compañeiro fiel Partido Socialista de Pontareas. Nada máis. Moitas grazas, señor González Carrera. Señor Buzo. Sí, efectivamente, señor Carrera, vostedes teñen que gestionar unha herdanza. A herdanza dunha depuradora nova
grazas ao goberno liderado polo BNG. Que herdou ese goberno? Que herdou ese goberno? Sancións, sancións e máis sancións por contaminacións ao río Tea o que se sumaban a unha débeda millonaria de máis de 10 millóns de euros. Benditas herdanzas, o gallanos, cando entramos no goberno, herdáramos unha depuradora como a que herdaron vostedes e non herdáramos os millóns e millóns de euros que herdamos dos gobernos das dereitas, do que, por certo, non esqueza, vostede formou parte aquí históricamente en Ponteareas. Sí, vostede sí, señor González Carrera. Miren, ninguén discute que o servizo teña custos, ninguén discute que haxa que financiar o servizo, ninguén discute que haxa que repercutilo nos usuarios, ninguén está discutindo iso. Ou cando menos o Bloque Nacionalista Galego non o está facendo. É certo que os ingresos teñen que cubrir o custo, pero miremos o informe de viabilidade económica, miremos como son esas subas, porque imos falar claro, imos falar con números. Imos falar con números. Como vai afectar isto a veciñanza con números? E imos coller, pois, o caso do que viña sendo o consumo mínimo, do que estábamos falando, deses 15 metros cúbicos mensuais. Canto pagaba unha familia por este consumo? Arredor de 200 euros ao ano. Canto van pagar agora con esta nova ordenanza? Arredor de 300 euros ao ano. Aquí está a gráfica, unha suba en torno ao 50%, de 200 euros ao ano a 300 euros ao ano. Pero é máis, un local comercial, canto vai a pagar, señor Francisco Jesús? Un local comercial que pagaba uns 220 euros ao ano vai a pasar a pagar agora máis de 530 euros ao ano, o que supón unha suba do 140%, señor Francisco Jesús. Aquí está a suba. Sí, ese é o convenio grazas á calle depuradora, esta é a suba co que vostedes están castigando as veciñas e veciños. E é máis, canto é a suba na tarifa industrial? Aquí a temos, de 240 euros anuais a 540 euros anuais. Un 126% máis. Señor Francisco Jesús, é culpa do goberno do Bloque Nacionalista Galego que vostedes decidiran poñer estes importes? É culpa do goberno do Bloque Nacionalista Galego que vostedes decidiran cargar máis a cota fixa, cobrar máis por estar conectado que polo consumo que teña cada veciña e cada veciño? Señor Francisco Jesús, remato xa, porque aquí estamos falando de subas que van a ter que repercutirse a veciñanza, pero que non é a única. Se fose a única, vostedes podían culpar al apuntador se hacía falta, pero que estamos falando de que é unha suba que se suma a suba do 25% do IBI, a suma do 77% do ICIO, a suba do 85% das taxas do lixo e a suba do 25% que xa sufriu a taxa da auga no ano pasado. Polo tanto, non queiran culpar a ninguén, deixense de contos e deixen de estafar o bolsillo das veciñas e veciños. Deixense de sablazos as veciñas e veciños para pagar os seus caprichos e as súas propagandas. Si teñen necesidades, comecen por aforrar gastos innecesarios e comecen por centrarse no que realmente importa en vez de sangrar as veciñas e veciños. Nada máis. Va a necesitar o turno de peche? Sí, a estafa fixeron a vostedes, pero en diferido. Firmaron unha cousa que se aplica dentro de 5 anos. É unha estafa diferida. Pero era culpa dos que están, non? O firmado no ano 2022, como xa dixen. E remato dicindo que claro que estamos de acordo coa ampliación das obras da depuradora. O que non estamos de acordo co convenio firmado a nivel económico, porque que mérito ten ese ir a Madrid e salir ali toda contenta dicindo que os 7,5 millóns van a ir a repercutir no recibo de cada veciño? Que mérito ten iso? Esa obra foi posible gracias a que se declarou de interés xeral do Estado por parte dun goberno do Partido Popular. E isto é unha realidade que non lle gusta. Pois esa declaración, quen a fixo? Pois esa declaración situou a Ponteareas no primeiro lugar en financiación. Que pasa? Que a hora da financiación que vostedes foron a negociala, que negociaron? Que negociaron? Un préstamo de 7 millóns a devolver e aplicado nas tarifas aos veciños. Unha negociación fantástica. Esas tablas todas, camosa. Sí. Explíquellas ustedes. Mira, eu fun a Madrid e negociei. Sube. Eu fun a Madrid e sube. Así. Explícallo. Está aquí. Mira, aquí. É unha estafa en diferido. Así que un pouco de autocrítica, nada máis. Moitas grazas, señor Represas. Efectivamente, eu, como se dirixeron a min por parte da señora Fernández,
Eu recoñezo que os anticipos sempre están moi ben para poder facer fronte ás distintas obras, pero as negociacións podense facer de distinta maneira. Claramente, nese convenio, o que está a dicir que tense que repercutir no recibo do usuario, cousa que por nosa parte pois negociaríamos de distinta maneira, como fixo o seu colega de Cañiza, que non lle repercuten absolutamente nada, e do mesmo partido. O Abel Caballero, que tamén o coñecemos. Lóxicamente, isto que está a demostrar é unha falta de saber negociar por parte da anterior alcaldesa e unha falta de responsabilidade por non subir o que tiña que subir en cada ano a empresa adxudicataria. E a que se debe esas gráficas que efectivamente ten toda a razón, pero é da falta de saber negociar por parte da anterior alcaldesa e da falta de responsabilidade por parte do Bipartito, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista, porque non subiron a empresa adxudicataria todo o que tiña que subir do IPC todos os anos por ter un contrato. E de aí esa subida. Ou sexa, que cando saian tamén nos medios de comunicación, que a vos tamén se vos dá ben, sí? Eses titulares, teñen que decir, en lugar de ir contra o goberno, facer autocrítica, de, por culpa nosa, pois teñen que repercutirlle a todos os veciños e veciñas esta subida na tarifa da auga. Igual que tamén subimos a factura e a tarifa do lixo. Por qué? Porque por culpa do goberno central obríganos, e así demostrouse en todos os concellos despois de nós, a incrementar esa tarifa. Ou sexa que eu creo que está moi ben falar é barato, e ao final aquí o único que estamos a demostrar é que somos un goberno responsable e que o que herdamos tanto positivamente como negativamente o asumimos. E pasamos á votación. No, si é a cuestión de orden como antes, que simplemente explicaba o sentido do voto cando non pide o sentido do voto, no, aludiume vostede a min e por iso tiven que respostar. Se non estaremos aquí nun diálogo. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Pasamos á seguinte punta de orde do día, que é proposta de modificación da actual relación de postos de traballo do Concello de Ponteareas vinculado ao orzamento 26. Ten a palabra o señor Represas. Traemos ahora neste punto a modificación da relación de postos de traballo que afecta o persoal do Concello de Ponteareas e que está vinculada coa aprobación do Orzamento Municipal 2026 que xa está en vigor desde 1 de xaneiro deste ano. Esta modificación da relación de postos de traballo inclúe unha serie de modificacións que paso a resumir a continuación. En primeiro lugar, créase a praza de director de Obradoiro de Emprego, unha praza creada por unha sentencia xudicial ocasionada tamén por unha xestión do persoal, permítame decir que bastante deficiente en canto a estas prazas de Obradoiro, que foron contratadas de forma repetitiva ano tras ano durante un período aproximado de 5 anos e agora ganou unha sentencia xudicial que demostra que esa praza é estrutural e non é eventual. Por tanto, créase a praza de director do Obradoiro de Emprego por unha sentencia xudicial. En segundo lugar, incrementase a xornada laboral de 4 profesores do Conservatorio de Música, posto que ata agora, e tamén vostedes viñan sendo habitual, que se estaban pagando horas de forma individual en vez de consolidar os contratos e aumentar as xornadas para que consoliden de forma indefinida, e o que se fai xa é consolidar as xornadas de 4 profesores de música, pasando xornadas do 95% da xornada ao 100%, que tiñan traballadores contratados ao 95% da xornada, varios neste Concello, xa trouxemos todos os que había e agora quedan os últimos, e tamén dos traballadores ao 90% da xornada que pasan ao 100%. Tamén cámbiase de destino diferentes postos que xa actualmente están exercendo no seu novo destino,
e actualízase tamén as funcións da praza de director de emprego, posto que actualmente a persoa que ocupaba esa praza encargábase soamente do Centro de Desenvolvemento Local situado en Ribadetea e a raíz da súa xubilación, ora esa nova praza será o director de toda a área de emprego que comprenderá os edificios do Residencia de Artistas, Centro de Emprendemento e Centro de Desenvolvemento Local. Por tanto, como leva máis responsabilidades, tamén incrementase un pouco a súa retribución. E tamén, por último, incluso unha modificación na titulación de acceso na actual plaza de técnico medio de recursos humanos que pedíase unha titulación de acceso xenérica, o queremos perfilar moito máis esa plaza debido á súa especificidade e pedir unha titulación específica en recursos humanos. Nada máis. Muchas gracias, señor Represas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, señor Represas, yo vou explicar a contratación da dirección dos obradoiros. Facíase en base ao criterio se a persoa contratada era a que reunía maior mérito, por iso era contratada para ser directora do obradoiro. En segundo lugar, traen vostedes aquí os cambios de postos que a vostede lle parece completamente normal mover aos traballadores e despois xa traeremos a RPT e xa cambiaremos, vale? Ten vostede moito que explicar aquí porque a igualdade, o mérito, a capacidade, os procedementos de mobilidade, eso a vostede non lle soa de nada. En canto a praza que modifican de director do que antes era o CDL, home, pois chama, a verdade é que chama moitísimo a atención, porque estamos falando dunha plaza que se encuadra en funcións de planificación, dirección, coordinación de políticas municipais en materia de emprego e desenvolvemento local, emprendemento. E vostedes a esta plaza, curiosamente, pois lle engaden o Centro de Emprendemento e Dinamización Empresarial, que ten toda a lógica do mundo que vostedes o engadan aquí nesta praza, e a Residencia de Artistas. Que agochan vostedes detrás de todo isto? Sí, claro, non se ría, concelleiro, non se ría, que todos sabemos por onde van, todos sabemos por onde van. Que se agocha detrás de todo isto? Que isto é unha xestión cultural, señor Francisco Xesús. É unha xestión cultural. A Residencia de Artistas, esa cousa que teñen vostedes aí, non ten nada que ver co emprego. E vostedes a meten aquí. Por algo será. Co resto de modificacións non temos nada que engadir, pero chama a atención pois estas cuestións que lle acabo de plantexar. Nos o que insistimos é que a RPT non pode vir así a trociños, sino que, salvo que sean cosas pois que efectivamente haxa que correxir puntualmente por cuestións sobrevenidas, pero non así deste xeito a cachiños, a trociños dun lado para outro. Nada máis. Moitas gracias, señora Fernández. Ten a palabra o señor Bouzó. Grazas, presidenta. Bueno, efectivamente, non? Se mencionaron aquí as modificacións que se pretendían, por lo tanto xa non vou a entrar a profundizar nesa cuestión. Falaba vostede da dirección dos obradoiros de emprego. Bueno, xa puntualizou en parte a compañeira socialista, porque vostede deu a entender como se houvese alguna cousa rara, pues simplemente había un proceso de selección e por mérito a persoa accedía e, bueno, pues foi varios anos a mesma persoa. Pero en todo caso, grazas, señor Francisco Xesús, por recoñecer que ano tras ano, por primeira vez en 2015, se logrou que Pontareas contase con obradoiros de emprego, porque todos lembramos cal era a situación cando chegamos aquí
no ano 2015, perda de obradoiros de emprego ano tras ano, perda de subvención ano tras ano, etc. Por lo tanto, grazas por recoñecer que despois de anos de abandono da dereita nos por fin fixemos un traballo centrado nas persoas e no emprego para que puidesen desenvolverse e para que puidesen formarse, e aproveitamos todas as oportunidades que nos poñía a Xunta de Galicia para nos, dende o goberno local, con responsabilidade, poñelos en marcha. Mire, fálase de cambios de departamento, vostede falou aí dos cambios de destino, fálase de que hai solicitudes de persoal, e pregunto, non habería que analizar os motivos de por que hai solicitudes de cambios de destino? Porque o mellor podería ser interesante, non? Porque sabemos que é a realidade deste Concello e de varios departamentos. Sabemos que hai traballadores e traballadores ao límite. Sabemos que hai traballadores e traballadores en situacións realmente complicadas e realmente preocupantes e que o pasan realmente mal, que sufren situacións pois nada desexables para un persoal municipal, para un traballador ou unha traballadora, en definitiva, e que a nos preocupa moito, non? Nos preocupa moito que, bueno, pois por actitudes de parte do goberno, non dicimos que sexan todos, nin que sexa un, nin que sexa outro, pero que por actitudes do goberno local haxa departamentos que están nunha situación moi complicada nese sentido, non? E por iso hai solicitudes de cambio de departamento e por iso se están marchando tamén cada vez máis traballadores e máis traballadores deste Concello. E todos os traballadores e todas as traballadoras son igual de importantes para este Concello, polo menos para nós, pero que mesmo aqueles que ocupaban postos destacados, e refirma postos destacados a coordinadores de área, a persoas habilitadas do Estado, acabaron marchando, fuxiron daqui, faltoulles tempo para marchar. Por lo tanto, algo haberá detrás de que todos os traballadores e traballadoras de certa escala acaben marchando deste Concello. E que xa sabemos como está sendo a súa xestión do persoal, sabemos que están empezando a chegar resultados de sentencias de traballadores e traballadoras que acaban tendo que ir ao xulgado e lle dan a razón. Vemos como nestes días hubo que incorporar a unha persoa porque os condenou a xustiza a incorporala por un proceso selectivo irregular. Estamos vendo como a xustiza tamén os condenou a readmitir nun posto de traballo a traballadores expulsados polo seu concelleiro e que colocaron a outros traballadores a dedo no seu sitio. Estamos vendo como a xustiza está dando razón e, polo tanto, estamos vendo esa xestión errática do persoal. Remato coa mesma reclamación que se facía aquí. Abórdese dunha vez por todas a RPT cunha visión global, cunha visión de conxunto e deixemos xa de ter que vir pleno tras pleno a modificar as relacións de postos de traballo. Moitas grazas, señor Buzo. Ten a palabra o señor Représ. Señora Fernández, dice que, claro, que primeiro movemos persoal e despois traemos aquí a ratificación desa mobilidade na modificación do RPT. Eu pregunto, que facían vostedes? Sabes o que facían? Movían o personal e non ratificaban a mobilidade nesa RPT. Cando chegamos ao goberno había máis de 52 plazas que non se correspondía á realidade con donde estaban traballando. Esa é a diferencia entre vostedes e nos. En segundo lugar, residencia de artistas. Mira, vou explicar o que con outras palabras. A ver, a residencia de artistas é unha incubadora acelerada e demostrativa de emprendemento artístico que non ten nada que ver con cultura. Con iso demostra que vostede de cultura sabe ben pouco. Pero bueno, non pasa nada. Para iso está a residencia de artistas. Pode optar a unha das convocatorias, presenta un proxecto e se inclúe e vive a experiencia en primeira persoa. É inmersiva tamén a residencia artística. Ben, segundo lugar, a praza de emprego con obradoiros. Sí, moitos obradoiros, pero que perderon o xulgado que sempre convocaban o mesmo obradoiro e sabían que xurídicamente non se pode sempre repetir a mesma edición do curso. Hai que ir cambiando. E iso que vostedes non fixeron, ir cambiando. Vostedes fixeron o mesmo. Como nos iba ben con esta persoa, pois veña, vamos a continuar e así a ver se ganan o xulgado que a da fixa. Que é o que pasou. Ben. Despois, as axudas da Xunta. Mire, señor Bouzou, vostedes non solicitaban nin o 20% das axudas da Xunta de Galicia que ofrece os concellos para impulso do emprego. Nin o 20%. Ahora estamos en torno ao 90%. Son datos obxectivos. Pode consultalos. Nin o 20%. Tanto que fala do obradoiro. Cando hubo aquí un obradoiro juvenil destinado para a poboación moza? Que vostede era concelleiro de mocidade. Mira, tiña emprego mocidade. Otou a iso? Pediu non? Non.
Entón, que facía vostede? Nada. Iso que facía. Ben, temas laborais, e remato. Mire, o único goberno condenado en varias sentencias por acoso laboral a diferentes traballadores foi o seu. Entonces, iso. Queda todo dito. Gracias. Nada máis. Ten a palabra a señora Fernández. Agradezo a invitación do concelleiro a que me achegue a Artistea, pero a teño que rexeitar porque son demasiado tonta para iso. Xa está vostede, para listo xa está vostede, verdad? Señor concelleiro, sabe o que é a igualdade, o mérito, a capacidade? Pois iso é o que se lle está a pedir. Que convoque vostede procesos de mobilidade. Sabe por qué? Porque ten un feixe de solicitudes. Sabe por qué ten un feixe de solicitudes? Mire, non o digo eu. O din os representantes dos traballadores. Xente da que está aquí cambia de departamento por a presión que sufre no seu posto de traballo. Non é que o soliciten por capricho. Hai xente que cambiou por presión porque non aguantaba máis. Isto é a súa xestión de persoal, señor concelleiro. Isto é o que está a facer o goberno do Partido Popular co seu persoal. E non é a primeira vez que vimos aquí e lle pedimos que fagan vostedes avaliacións de riscos psicosociais. Non é a primeira vez. Teñen vostedes o persoal queimado. E non o dice a oposición, o din os representantes dos traballadores. Que non son susceptibles de ser rojos, comunistas, que queren destruir o Partido Popular, verdad? Non. Son os representantes dos traballadores. Non hai moitos rojos, non hai. E mire, fala vostede dos obradoiros, que convocábamos sempre os mesmos obradoiros. Pois mira, esta persoa que lle fala, que é unha completa ignorante, lle vai a decir, sabe o que convocábamos? Os obradoiros que tiñan unha empregabilidade de máis do 90%. Eso é o que facíamos, nada máis. Moitas grazas. Sí. Gracias. Non íbamos a intervir en este punto, pero debido a continuas insinuacións que fan algúns compañeiros desta corporación, en este caso o señor Bouzó, cando reiteradamente a señora portavoz do Partido Socialista o dixo de outra maneira, están dicindo que aquí neste goberno existe situacións de presión a traballadores. Eu sei que tamén é unha táctica, pero é unha táctica que falta respeto a concelleiros e concelleiras de que están en este goberno. Entonces, se vostedes en esa campaña que fan de salpicar, porque así algo queda, teñen algo que decir, pois deben acudir a donde corresponda a defender eses traballadores. Ahora, non nos mezclen a todos por igual, porque senón, que nos defenderemos somos nós. E vostede sabe por experiencia propia, porque lle chegaría a citación do juzgado estes días para vostede. Co cal, o que lle quero dicir, cando vostede dice aquí que non queren vir habilitados, que pasa? Que os habilitados que estén ahora mesmo aquí na presidencia non son habilitados na mesma categorías que estaban? Non faltemos ao respeto. E cando vostede e a señora, en este caso, a portavoz do Partido Socialista, está aquí dicindo de que somos un goberno con sentencias, con os que tal, el Supremo obliga a Ponteareas a indemnizar con 15.000 euros a unha trabajadora por acoso laboral. Un agente de empleo desarrollou unha batalla, ha ganado unha batalla judicial al Concello de Ponteareas. El Tribunal Supremo, derechos al honor, la dignidad, la integridad física, que sufrió depresión y ansiedad. Está en unha sentencia contra ustedes. Ejemplos doy que para mí no valen, que para mí yo no, efectivamente. O cal, que lle quero dicir con todo isto? Cando vostedes, que para mí no tengo, que lle quero dicir con todo isto? E cando fala a portavoz do Partido Socialista, nota de prensa dun sindicato, eu non sei se é rojo, se é azul, amarillo, verde, a mí ya está verde, dos nosos, que aquí está verde. El gobierno progresista de Ponteareas se ha lucido de nuevo, y no es la primera vez. La actitud antidemocrática de su alcalde a la sombra de su concejala de transparencia, unido al seguidismo que le hacen los concejales del PSOE, hace que la negociación colectiva en el Concello de Ponteareas vuelva a tomar tintos de autoritarios. Isto que dicían de vostedes. Que dicir, non vengan a querer aquí a facer como se vera unha niebla perdida de que aquí parece que hai un problema cos traballadores. Nós non temos ningún problema cos traballadores. Nós estamos agradecidos e valoramos o traballo e o esforzo que fan. E agora traballamos moito máis que antes porque se fai moito máis traballo e se fai moita máis actividade. De recordo, non lle vamos a permitir que sigan soltando, intentando salpicar a todo o mundo. Indiquen co dedo ou vayan a donde teñan que ir, nada máis.
Moitas grazas, señor González Carrera. Aquí denuncio. Ten a palabra o señor Bouzón. Mire, señor González Carrera, informolle que non nos chegou ningunha citación para o xulgado nestes días. Pode que nos segue, non digo que non. Tamén digo, a ver se ten máis sorte vostede que ata agora, porque ata agora vostede sorte máis ben pouca. Primeiro, recentemente quiso denunciar a liberdade de expresión da oposición. Molestáballe que a oposición dese datos sobre irregularidades do goberno municipal. Pero se nos remontamos un par de anos máis atrás, aínda colea por aí a súa asistencia ao xulgado para denunciar o plan urbanístico. A ver se desta vez ten máis sorte, porque efectivamente, cando vostede denunciou o plan urbanístico xa sabemos o resultado que lle deu a vostede a xustiza. Entón, claro, aquí falamos de xustiza cando nos interesa, non? Pois hai que lembrar que, falando desas sentencias, pois aqueles que foron causantes da parálise do caos urbanístico de Pontareas quixeron ir ao xulgado a paralizar os avances en materia urbanística de Pontareas e a xustiza deulles unha labazada dicindo que ademais estaban mentindo e que o que estaban indo a dicir polas parroquias era mentira. Vaya currículo ten vostede coa xustiza, señor González Carrera. Eu recomendaríalle que non nos lo poña tan fácil cando queira intervir e non nos fale de xulgados. Mire, señor Francisco Jesús, vostede preguntaba que facíamos nós, porque vostede estaban tendo que modificar a RPT. Que facíamos nós? Pois mire, aprobar esa RPT. Para que vostedes agora puderan modificala, tiña que haber unha RPT que nos puxemos en funcionamento cando estábamos no goberno e que nos utilizamos para dotar de condicións dignas ao persoal laboral que estaba en situacións absolutamente precarias e absolutamente deplorables. Estaban neste concello sin recibir en moitos casos ni siquiera o salario mínimo. Polo tanto, señor Francisco Jesús, non nos queira dar leccións a nós, porque se vostede hoxe pode estar facendo modificacións aquí, vostede ou o concelleiro de persoal, suponse, é porque houve un traballo previo que nos permitiu chegar ata aquí. E miren, fálanos de obradoiros, de que nós non accedíamos a él. Denegóusenos algún por parte da Xunta? Denegouse algún deses obradoiros que pedíamos? A vostedes é que non se lle denegaron porque nin siquiera os pediran. Mire, fala vostede de obradoiros xuvenis específicos. Vai ao Doga e miren que ano por primeira vez se sacaron certos obradoiros específicos xuvenis. E mire se antes do 2023 había algún obradoiro que agora sacou a Xunta de Galiza. Mire se naquel momento o había. E mire, xa que fala vostede tanto da formación e dos obradoiros xuvenis, que fixeron cos fondos europeos que atoparon cando chegaron para a formación de xente moza? Que fixeron con eses fondos europeos? Non nos interesa falar, porque houve empresas que cobraron, pero non sabemos onde están esas formacións. E apuntou mal a señora Gil, apuntou mal, porque non estaba precisamente metido no programa e cando fomos a Madrid para poder saber como tiñamos que facer, dixo, pero se a conta non está feita. Eu estou intervindo. Exacto, pero digo, eu sepa, eu non intervino nin dixen nada. Non sei que problema ten vostede comigo. Apunto o que estás ti na miña cabeza ou no que eu falo? Non sei porque está agora mesmo inventando ou meténdose comigo cando eu estou aquí traballando tranquilamente. Non dixen nada. Mire, señor Francisco Jesús, ese é o seu respecto e ese é o seu talante. O talante que demostran. Non están vostedes... Rematou, señor Bouzón? Sí, rematei. Sí, home. Pois rematamos coa mesma reivindicación que fixemos na primeira intervención. Aborden dunha vez por todas a modificación da RPT no seu conxunto, porque ademais as traballadoras e traballadores así o reclaman e así aparecen en actas dese sindicato, por exemplo, que vostede levantou aí para enseñar. Para rematar, bueno, isto é unha mostra de como vostedes enredan, intentan mezclar, manipular todo. Traemos aquí unha modificación de RPT. Non se preocupen que xa hai unha empresa
traballando, gracias a que temos un presuposto aprobado o un de xaneiro de 2026 xa en unha valoración da actual RPT, vale? Como así nos lo piden os representantes sindicais e así se está cumprindo, e todo o que dicen, bueno, intenten manipular aí, pero mira, a realidade é a que os antecedentes son os que son e queda todo dito, nada máis. Moitas grazas. Pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Pasamos ao seguinte punto. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta para a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede de Entidades Locais para a Xenda 2030 da Federación. Ten a palabra a señora Taguas. Moi boa tarde a todas e a todos. Traemos hoxe este pleno a proposta de adhesión do Concello de Ponteareas á Rede de Entidades Locais da Xenda 2030 para o desenvolvemento sostible da Federación Española de Municipios e Provincias. Esta rede está integrada por concellos que traballan de maneira coordinada para localizar e aplicar os obxectivos de desenvolvemento sostible no ámbito municipal, compartindo ferramentas, experiencias e boas prácticas que permiten mellorar as nosas políticas públicas. É importante deixar claro desde o inicio que Ponteareas non parte de cero. Este Concello conta xa cunha estrategia Ponteareas 2030, cunha axenda urbana aprobada por este pleno, así como cunha declaración institucional de apoio a esta mesma estrategia, aprobada por unanimidade e que marcan un compromiso firme desta corporación cun desenvolvemento sostible, equilibrado e inclusivo. Ademais, este traballo previo non foi só teórico nin declarativo. Grazas a contar con esta estrategia local aliñada cos obxectivos de desenvolvemento sostible, puidemos obter e puidemos captar 11 millóns de euros de fondos europeos destinados a proxectos concretos que van a transformar o noso municipio. Isto mostra que a Xenda 2030 é unha ferramenta útil e eficaz que permite aos concellos estar mellor preparados para acceder ao financiamento europeo, planificar con rigor e transformar estrategias en investimentos reais. Paso a ler os acordos. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ponteareas á Rede de Entidades Locais da Xenda 2030 para o desenvolvemento sostible da FEMP, asumindo os compromisos derivados da súa pertenza á mesma. Segundo, declarar que o Concello de Ponteareas dispón xa dunha estrategia local de desenvolvemento sostible, a Estrategia Ponteareas 2030, aprobada polo Pleno Municipal, así como unha declaración institucional de apoio á Xenda 2030, que serven como marco de referencia para a localización e implementación dos obxectivos de desenvolvemento sostible no ámbito municipal. Terceiro, comprometerse a continuar desenvolvendo, avaliando e actualizando as actuacións de recollidas na Estrategia Ponteareas 2030 en coherencia cos principios, obxectivos e liñas de traballo da Rede de Entidades Locais da Xenda 2030 da FEMP. Cuarto, asumir os dereitos e obrigas recollidos nas normas de funcionamento da rede aprobadas pola Asamblea da FEMP, incluindo as relativas ás cotas establecidas en función do número de habitantes. E quinto, facultar a alcaldía para realizar cantos trámites sexan necesarios para facer efectiva a adhesión do Concello de Ponteareas a esta rede para o desenvolvemento sostible. Por de agora nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Taguas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois como xa afirma a concelleira, é verdade que non partimos de cero. Comezouse co goberno PSOE-BNG aquí neste Concello. Traballamos moito, xunto tamén coa Diputación, co Goberno de España, para alinearnos con eses obxectivos para crecer, para medrar, para ser unha vila amable, para ser unha vila onde a xente este contenta de vivir. Fala vostede, concelleira, dun compromiso firme. Pois comece vostede por retirar a prohibición de xogar os nenos nas prazas e de non destrozar o único camiño escolar seguro, porque é certo que vostede trae aquí todas estas propostas e nos as apoiamos, por suposto, porque é algo bo no que nos creemos para o desenrolo da nosa vila, pero despois, concelleira, como xa temos manifestado neste pleno, as accións non poden contradecir o que aquí pensamos, afirmamos e aprobamos. Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Armida.
Boa noite. Dende o BNG imos apoiar a adhesión de Pontareas á rede de entidades locais para a Xenda 2030 por ser este un paso natural e lóxico que dá continuidade ás políticas que iniciamos no noso goberno coa creación de Pontareas Hábitat Saudable e que conforman o eixo vertebrador do noso programa político. Dende o noso grupo apostamos por unha Pontarea sostible na que se garantan os dereitos sociais, económicos e ambientais da veciñanza. En este senso, traballamos no noso mandato cunha reestruturación urbanística que devolveu os espazos ás persoas, retirando os vehículos das prazas, peonalizando rúas adxacentes e ampliando as beirarrúas. Tamén modificamos a disposición do mobiliario urbano para favorecer zonas de socialización e intercambio xeracional. Un exemplo deste tipo de actuacións foi, por exemplo, a colocación de bancos, moitos dos cales vostedes retiraron, de xeito tal que se facilitase a comunicación veciñal e a creación de lugares de encontro e convivencia. Apostamos por alternativas ao uso do vehículo, como, por exemplo, a creación do Camiño Escolar Seguro, que comunica o casco urbán co Colexio Ramiro Sabel Mosquera, e que, como poderán comprobar, é de uso diario de decenas de mozos e mozas da nosa vila. O que si lle pediríamos, como xa dixo a compañeira, é que teñan vostedes un pouco de coherencia política, porque falan vostedes de adherirse á Estrategia 2030, de cidades amigas da infancia, pero despois as súas actuacións chocan de xeito frontal con este tipo de políticas. Pero, bueno, ainda están vostedes a tempo de reconsideralo. Sigan vostedes a folla de ruta da Axenda Europea que establece entre os seus obxectivos reducir o cambio climático e favorecer a mobilidade sostible, retirando, por exemplo, os coches das prazas. Escoiten vostedes a demanda histórica do IES do Barral e den continuidade ao Camiño Escolar Seguro, dando acceso aos mozos de instituto, pola que dende un primeiro momento foi a entrada principal ao centro, evitando así que se xoguen a vida todos os días na Nacional 120. Déixense asesorar polos colectivos e doten o noso pobo das instalacións deportivas que estos precisan, no canto de levar a cabo caprichos electoralistas. Dende o BNG non nos cansaremos de insistir nestas cuestións, xa que a gota en tanto que bate fura pedra. Nada máis por agora. Moitas grazas, señora Armida. Ten a palabra a señora Fernández Taboas. Sí, en primeiro lugar agradecer que apoien desde o Bloque Nacionalista Galego a esta proposta de adhesión e contestarlle a señora Fernández do Partido Socialista que vostedes comezaron con estes temas de fondos europeos cando así se puido para este Concello pola entidade que tiña, é dicir, antes non se puido porque non se sacaban convocatorias para este tipo de concellos de máis de 20.000 habitantes e menos de 50.000. De todos os xeitos, tampouco hai que, é dicir, as estrategias e o desenvolvemento sostible non está só centrado nun bloque temático, non está centrado só na mobilidade, está centrado en moitos ODS, é dicir, non se ten por que centralizar todo na mobilidade, que é o que fixeron vostedes. E para o meu caso é un erro, porque nin sequera salvaron a esencia do que era a estrategia de Ponteareas Hábitat Saudable. É dicir, centráronse en asfaltar, en crear illas de calor, en facer cousas que non recuperaban espacios para as persoas, senón que o que facían era sacar o coche e crear un problema en outro lugar. E deixaron de lado os servizos, deixaron de lado as persoas, deixaron de lado os edificios públicos, que nada máis hai que ver ao redor como todos os equipamentos públicos deste Concello estánse renovando agora con este goberno. En canto a infraestructuras deportivas, bueno, eu creo que vostedes non fixeron ningunha. Se o fixeron, pois díganmo, non? Pero aquí xa saben, son coñecedores todos vostedes que se están renovando as instalacións deportivas municipais, se están facendo campos de fútbol, se van a facer infraestructuras para o atletismo, se vai a ampliar e cambiar a cuberta da piscina municipal e despois, en fin, o camiño escolar. Tiveron 8 anos para facer o camiño escolar para o Barral. Que fixeron? Un camiño escolar que non levaba a nada máis que ampliar unha acera, unha beira rúa nunha vía de entrada ao municipio como era a carretera de Guillade. Bueno, entón, por favor, nada máis. Moitísimas gracias polo apoio e seguiremos na liña que seguimos facendo ata o de agora. Moitas grazas, señora Fernández Taboas. Ten a palabra a señora Fernández Jorge.
Señora concelleira, despreza vostede o camiño escolar seguro porque entendo que porque descoñece como se chegou a ese camiño escolar seguro. Ese camiño escolar seguro chegouse con toda a comunidade educativa, con participación, señora concelleira, cosa que vostedes desgraciadamente non saben. Por suposto que desexamos que fagan e que se alineen neses obxectivos 2030. Concelleira, claro que non todo é humanización, pero este pobo está moi necesitado de espazos para as persoas, para os nosos nenos, para as nosas nenas, para os nosos maiores. Moi necesitado. E gracias ao goberno anterior conseguímolo. Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Armida. Sí, grazas. Decía vostede que non só era a mobilidade, que tamén eran as persoas, e precisamente este tipo de políticas son as que poñen no centro as persoas e o seu benestar. Por iso falamos de contornas verdes, de espacio para reunirnos, porque esas persoas, eses cidadáns que lle votan a vostedes e que nos votan a nós, non lles interesa escoitar literatura política. O que queren é que se vexa mellorada a súa calidade de vida coas políticas que nos facemos, non? Non sei saberá, pero eu son nai, cando as miñas cativas eran pequenas, a min o que me preocupaba é poder ir co carriño e non terme que baixar cada pouco a estrada porque non había veras rúas ou eran estreitas, había obstáculos. Sí, vostede non sei se nai, pero eu teño 2 fillas e podolle decir que en Pontareas non se podía transitar pola beira rúa sen ter que baixar a estrada co carriño. Ben, preocupábame iso, preocupábame ter que cando quixera pararme a falar con outras nais ou darlle o peito a miña filla, pois ter espacios, ter bancos onde falar, intercambiar opinións. Agora, son un poquinho máis maiores e o que me preocupa é que teñan espacios para xogar e que cando vayan dunha praza a outro, por exemplo, non se atopen con un coche por medio das prazas e que eu non poda estar tranquila sabendo que van a estar nun espacio de lecer inseguro, non? Preocúpame que podan acceder ao seu centro de ensino de unha maneira segura. De aí que se fixera un camiño escolar seguro e que pedimos que se lle dé continuidade hacia o IES do Barral, porque saberá vostede que decenas de mozos van todos os días pola Nacional 120 ao seu instituto. Co cal, o que eu lle pediría que atenda estas demandas específicas, porque sen isto, o resto do que facemos aquí queda sen propaganda electoral, nada máis. Moitas grazas, señora Armida. Ten a palabra para o turno de peche a señora Fernández Taboas. Por suposto que coñezo o camiño escolar, como foi, como xe estou, porque eu recórdolles que formei parte do equipo redactor da Estrategia Pontereas Hábitat Saudable. E sei perfectamente como se elaborou ese documento. Por iso sei que é un fracaso, porque ese documento inicial chegaba ao Barral e pola vosa incapacidade política non chega ao Barral. Se chegase ao Barral sí que sería un bo camiño escolar, pero non o é. Por iso ser rapaces, como ben di vostede, teñen que ir a pé polo Nacional 120. En canto á xestión, é moi bonito decir, sí, pedimos a EDUS e deronnos 5 millóns de euros. E onde está a xestión? Que chegamos e aquí, a falta de 6 meses para concluir o prazo, estaba todo sin certificar, sin executar ni xustificar. Só estaba percibido 400.000 euros dun anticipo que vos deron cando se concedeu a todos os concellos e estaba cero cobrado nas arcas municipais. E non é que o diga eu, é que os xustificantes bancarios non minten. En canto a contornas verdes, señora concelleira do Bloque Nacionalista Galego, que é unha contorna verde? A illa de calor da Praza Bugallal? Nada máis. Moitas grazas, señora Fernández Taboas. Pasamos á votación. Votos a favor? Moitísimas gracias. Agora temos un receso, si queren, de 5 ou 10 minutos en lugar de 15. Sí? Sí? 5 ou 10? 10. Vale.
Pois reanudamos a sesión coa seguinte punto de orde do día, que é a proposta para a adhesión do Concello de Ponteareas ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Empresa de Servizos Agrarios Galegos, SEAGA, en materia de prevención e defensa contra incendios forestais. Ten a palabra a señora Fernández Tau. Sí, grazas, presidenta. Traemos a este pleno a proposta de adhesión do Concello de Ponteareas ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a empresa pública SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais. Ponteareas é un concello cunha elevada presenza de interface urbano-forestal, temos núcleos de poboación moi próximos, as masas forestais é unha estrutura de propiedade altamente fragmentada, con parcelas pequenas e, en moitos casos, con dificultades para identificar as persoas responsables. Isto fai que o cumprimento das obrigas legais de xestión da biomasa sexa complexo se se afronta exclusivamente con medios municipais. Nos últimos anos comprobamos que a prevención de incendios non pode basearse só na reacción, senón nunha planificación continuada, coordinada e técnicamente solvente. Ademais, os efectos do cambio climático, períodos prolongados de seca, altas temperaturas e episodios de vento incrementan o risco e obrígannos a reforzar os mecanismos de cooperación entre administracións. O que se propón é un convenio administrativo de cooperación que permite aos concellos adherirse voluntariamente a un sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. A través deste marco, a Xunta de Galicia presta apoio técnico e financiero e SEAGA actúa como medio propio para executar actuacións de xestión da biomasa cando sexa necesario. Paso a ler os acordos. Primeiro, aprobar a adhesión do Concello de Ponteareas ao convenio de colaboración entre a Xunta de Galicia e a Empresa de Servizos Agrarios Galegos S.A. SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais. Segundo, aceptar expresamente as condicións, obrigas e compromisos derivados da adhesión ao citado convenio nos termos establecidos no seu clausulado, mantendo en todo momento a autonomía municipal e sen asunción de obrigas alleas ás competencias propias do Concello. Terceiro, facultar a Alcaldía Presidencia para a realización de cantos trámites, sinaturas e actuacións sexan necesarias para a efectividade da adhesión, incluída a formalización da mesma ante a Administración Autonómica. Cuarto, dar traslado do presente acordo á Consellería do Medio Rural da Xunta de Galicia e á Empresa Pública de Servizos Agrarios Galegos aos efectos oportunos. E quinto, publicar o presente acordo e realizar cantas actuacións administrativas resulten necesarias para o seu cumprimento. Moitas grazas, señora Fernández Taboas. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, pois este convenio de colaboración en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, bueno, pois era xa se viña prestando dende fai anos, a Xunta facía o convenio coa FEN e despois se adherían aos concellos. Agora directamente a Xunta ofrece a posibilidade de facelo a través de SEAGA e o Partido Socialista pois está de acordo con esta proposta. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Gil. Boa noite a todas e todos. Vou a facer a intervención en relación a este punto, pero en primeiro lugar me gustaría pedir, por favor, a señora presidenta que se referiu a min, sen eu estar tomando a palabra, nin estar en medio de ningún tipo de debate político, que o igual que eu fago con vostede que me ignore, se pode ser, que non me nombre, non me cite, porque é consciente de que eu ignoro a vostede e os demais, entonces non pido que se me preste ese mesmo respeto, que me ignore. Eu non estaba intervindo e non ten que citarme a min en ningún momento. Logo de eu, si ser no seu momento, ter lealtade institucional con vostedes e transferir todo o meu coñecemento da área que eu estaba levando voluntariamente no seu momento, considero que a miña labor estuvo máis que xustificada e aportei toda a información que eu tiña nese momento. Non creo que teña agora vostede ningún tipo de potestade para estar nombrándome ou citándome, e non é xa a primeira vez, xa o fixo outras veces, fora de micro, meténdose co meu posto de traballo ou facendo alusións a min. Entón, por favor, lle pido que me ignore directamente, que me ignore, como se non estou aquí. Eu débome aos votantes que me colocaron aquí, e non teño que ter ningún tipo de relación, nin vostede me ten que citar ni mentar en ningún momento.
Estou moi tranquila explicándolle isto, pero parece que vostede ten algún tipo de fixación comigo. E igual que vostede utiliza moitas veces esa cuestión Señora de Gil, que vai a seguir falando durante os 3 minutos que ten de a tempo. intervención é miña, digo eu. No, ten que aterse ao que está aquí Entendo que non recollido. interese. Outra cousa por alusións. No, Pero eu digo, como en alusións para non me nada. permite Pero falar, de vez en cuando tamén, si quere, pode ler Como a Lei en de intervención. Administración Local e o régimen de funcionamento. Entón, aí debe saber que non pode ignorar a toda a corporación municipal, señora Gil. Está mal, non pode ignorar. Ten que estar moi pendente para iso, concelleira. É un dos deberes que ten como concelleira. E non ignorar a ninguna das persoas. eu ignoro cando non estou intervindo nun punto e non estou levando eu. Entonces, así creo que non, a palabra teño eu ou teño a bancada de enfrente. Entonces, eu lle pido, por favor, que se eu non estou intervindo, que me ignore. Non estou aquí en cuestión de rebatir nada con vostede. Atendendo ao punto de orden do día de que estamos tratando, o que sí, quero facer referencia a que se trae aquí un convenio para asinar coa Xunta de Galicia, un convenio con SEAGA, no que se recadamos información dese convenio e así se traslada no convenio e que a FEGAM non suscribe este convenio como sí que pasaba en anos anteriores. O Bloque Nacionalista Galego está totalmente de acordo con esta non adhesión neste caso da FEGAM, que non se negan a firmar ese convenio, senón que simplemente queren seguir negociando e a Xunta decidiu non seguir negociando e firmalo de así, porque consideramos que os puntos que determina a FEGAM que son interesantes, posto que o único que piden é que a duración dese convenio en vez de ser de 4 anos sea de 2 anos, sen ter que embargar as futuras corporacións que rematen no 27 con posibilidade de prórroga por 2 anos máis. Igualmente tamén retiran un 30% do Fondo de Cooperación Local aos concellos que non asinen. Sí, agora creo que me quedan 35 segundos máis o... Non, pasa, estás cedendo 30, 40... Continúo, aínda que sei que vostede tamén me quitou tempo intervindo na miña intervención. Señora Gil, ten que ter un pouco máis de respeto. Eso en primeiro lugar. É concelleira. Se non quere ser concelleira, pode dixalo cando queira. Pero mentras sexa concelleira, ten que guardar respeto a todo o mundo. Sexa eu a presidenta ou non, pero a todas as persoas que forman parte da corporación. E agora que quere? Que xa que dixo vostede que a ignore, que non faga caso o que acaba de contarnos a todos nós? Sí? Ou é cando a vostede lle apeteza? No. É dicir, estamos aquí nunha corporación. Isto non é nada pueril, senón é bastante serio e polo menos eu o tomo serio. Estamos nunha corporación e se quere repase o réximen de funcionamento do propio pleno. E a partir de aí, pois entón, se quere, falamos, pero non di nada de ignórenme, non. Non pon en ningún artículo ignore a concelleira, en ningún artículo. Agradecer o seu sentido do voto a favor. Moitas grazas. Pasamos a votación. Sí. Señora Fernández. Sí? Señora Gil. Vale, como iba comentando, hai outra das cuestións que a FEGAM non está de acordo, que é a retirada do 30% do Fondo de Cooperación Local aos concellos que non se adiran a este convenio, polo que é unha coacción non asinar este convenio, a limpeza dos camiños municipais que se incorporan no convenio que fala de 12 km e a FEGAM considera que non son suficientes, que deberían ser como mínimo 20 km, tamén a falta de claridade orzamentaria da Xunta de Galicia, onde fala de 61 millóns, pero que non presenta ningún tipo de partida concreta asignada a este convenio, e a limpeza dos núcleos non só das franxas. Isto ten que ver porque eses núcleos estamos vendo continuamente durante todos estes anos e que xa non afecta solamente as franxas, sino que hai moito abandono nas propias parcelas dos núcleos onde se provocan incendios.
Con todo isto, consideramos que isto é solamente un parche o que se fai con este convenio de limpeza de franxas secundarias, porque realmente hai que irnos máis o que é ao verdadeiro problema, o verdadeiro causante dos problemas dos incendios forestais. En moitos dos casos podemos falar de cambio climático, das condicións climatolóxicas que se dan nese momento ou das persoas causantes de incendios forestais, cando que realmente é a cuestión de fondo aquí é a política realmente de desenvolvemento rural que existe no noso país. Temos unha política de desenvolvemento rural que non contempla moitas das cuestións que evitarían estes incendios, como é a despoblación, a falta de relevo xeracional, o pouco apoio ás explotacións agrogandeiras, a xestión forestal. A idea que temos como Bloque Nacionalista deste país é que debemos apostar máis pola actividade económica que se desenvolva no rural, así como servicios básicos que fan que se fixe población, ou como esa planificación de diversificación das economías rurais. Aquel medio rural que non está abandonado non arde, iso está máis que demostrado, e non temos máis que ver o exemplo de Ourense que neste pasado ano os centos de millóns de hectáreas que arderon provocadas na maioría dos casos por ese abandono no rural. Entonces, consideramos que aquí estamos para apoiar as nosas poboacións, pero tamén para facer didáctica e facer concienciación de que é importante manter o noso rural vivo, evitaríamos moitísimas catástrofes naturais e ambientais se dinamizamos estes entornos. E xa para rematar, só lle digo á señora presidenta que eu non lle digo que me ignore, o que lle digo é que se eu non estou intervindo, vostede non ten por que dirixirse a min. Entendo que o millor ten algún problema, algunha fixación comigo e non lle gusta que estés aquí sentada, é problema seu, pero lle digo, por favor, novamente, que a min non me mente cando eu non estou intervindo ningún. Moitas grazas, volvo a insistirlle. Cando queira, lea o ROF e aí xa sabe o que pode facer a presidencia, vale? Pasamos a votación. Votos a favor. Abstencións. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a proposta de renovación de adhesión ao convenio marco da Deputación de Pontevedra para o servicio de acollida de animais de compañía abandonados. Ten a palabra a señora Fernández Tau. Sí, traemos tamén a adhesión ao convenio marco da Deputación de Pontevedra para este servizo de recollida de animais de compañía abandonados que está caducado porque finalizou, asinouse o 30 de xuño de 2020 por un período de 4 anos e finalizou a súa vixencia o día 30 de xuño de 2024. Na actualidade, como o convenio non se atopa en vigor, resulta necesario e pertinente proceder á súa renovación. Indicar que o custo deste convenio ascende a 0,40 euros por habitante e ano, importe que deberá ser elaborado polo Concello de Pontevedra e a Deputación de Pontevedra. Este prezo unitario foi fixado no ano 2014 e non experimentou autorización desde aquela data. Os acordos son os seguintes: aprobar a renovación da adhesión do Concello de Ponteareas ao convenio marco de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e as entidades locais da provincia con poboación inferior a 50.000 habitantes para o establecemento dun servizo de acollida de animais de compañía abandonados por un período de 4 anos. Segundo, aceptar expresamente as condicións económicas establecidas no devandito convenio, asumindo o custo anual correspondente de 0,40 euros por habitante, segundo os datos oficiais de poboación vixentes en cada exercicio. Terceiro, delegar na Deputación de Pontevedra as competencias municipais necesarias para a prestación do servizo de recollida e acollida de animais de a compañía abandonados. Cuarto, facultar a alcaldía para a asinatura de cantos documentos sexan necesarios. E quinto, dar traslado do presente acordo ao Departamento Municipal de Medio Ambiente e tamén á Deputación Provincial. Moitas grazas, señora Fernández Taguas. Ten a palabra a señora Fernández. Bueno, pois outro convenio de servicio de recollida de animais de compañía abandonados, un convenio que, como se explicou a concelleira, se viña prestando pola Diputación de Pontevedra, procede a súa renovación porque o contrato, o convenio vixente ata agora se está rematado por prazo e, polo tanto, pois nos parece apropiado e necesario adherirnos a este convenio e o vamos a apoiar, igual que cando nos gobernábamos, pois tamén tiñamos este servizo prestado pola Deputación. Moitas grazas, señora Fernández. Ten a palabra a señora Fernández Ávila.
Ben, o Concello de Pontareas, bueno, boas tardes a todas e a todos. O Concello de Pontareas trouxo a pleno por primeira vez a adhesión ao convenio marco da Deputación de Pontevedra para o servizo de recollida e acollida de animais de compañía abandonados no ano 2020, unha acción do Goberno BNG-PSOE a través da Concellería de Medio Ambiente dirixida daquela pola concelleira do BNG Rosa Covelo. Unha iniciativa que en aquel momento solventaba un problema importante para facerse cargo de todos os animais de compañía abandonados cada ano, sobre todo en momentos puntuais. Era un problema porque, a pesar de que o Concello apoiaba e respaldaba a acción da protectora Biosbardos afincada na Picaraña, pois era imposible para eles dar acollemento a un número tan grande de animais como se recollían naquel intre. Esta protectora, pois como todo o mundo sabe, dispón de recursos económicos e humanos e espazo tamén bastante limitados para poder enfrontar, por exemplo, pois un éxodo como acontece cos cans utilizados para a caza e que son abandonados todos os anos ao final da tempada. Este convenio marco tiña un módico custo para as arcas municipais e impulsado pola Deputación facilitaba que cunha simple chamada acudira personal especializado, experimentado nesta área, recolleran os animais sen danalos e foran a unhas instalacións dignas cun obxectivo de acadar acollemento ou adopción para todos eles, lonxe de outras posibilidades do ámbito privado con dudoso destino para as mascotas recollidas, que foi o que acontecía cando nos chegamos ao goberno. Resolveuse así un problema que xeraba incertezas, preocupacións e incapacidade de darlle acollida nalgúnas circunstancias. A empatía do goberno BNG era máxima e tamén se buscaba unha solución que intentara mellorar a vida destes animais abandonados, sen a protección, coidados e alumiños que precisan. Este acordo, ao final, tiña que estar renovado a mediados de 2024, pero aínda que veña neste momento, o BNG vai a estar de acordo, vai a votar a favor para buscar a legalidade deste servizo. E hai que lembrar tamén que, aínda que este servizo, esa competencia dos concellos, aqueles máis pequenos e con orzamentos algunhas veces baixos e limitados, precisan a colaboración de outras administracións, como en este caso a da Deputación, para dar os servicios que precisa a veciñanza. Eso tamén sería posible asumir todos esos servizos se aqueles que son impropios que tanto na xestión como no custo estiveran en más das administracións correspondentes, teríamos seguramente capacidade para facer outras cousas e para dar realmente os servicios que se necesitan a nosa veciñanza. Muchas gracias, señora Fernández Ávila. Ten a palabra a señora Fernández Taguas. Simplemente agradecer o voto a favor. Muchas gracias. Pasamos a votación. Votos a favor. Muchas gracias. Queda aprobado por unanimidade. Os puntos 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 20, 26 e 27 decaen por deferencia ao concelleiro que está por baixa de paternidade. E pasamos entón a punto 14, que é a moción presentada polo Grupo Municipal do BNG relativa ao rexeitamento e modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galicia e a conservación de elementos relevantes na nosa comarca. A señora Fernández. Ben, este ano fará 10 anos da aprobación da Lei de Patrimonio Cultural de Galiza coa pretensión de recoller o compromiso da Xunta co seu patrimonio cultural histórico. Sufriu numerosas modificacións durante esta década e a última chega da man da Lei de Acompañamento dos Orzamentos da Xunta de Galicia deste mesmo ano, 2026, é dicir, pola porta de atrás con rodillo. Esta modificación, supostamente, faise
para mellorar a xestión, agilizar os trámites e reforzar a implicación dos concellos na protección do patrimonio cultural, pero a realidade é ben diferente e aparte que ten consecuencias directas. Primeiro, delega as competencias do ámbito do patrimonio cultural nos concellos. Teñan capacidade e recursos ou non para actuar na conservación do patrimonio. En segundo lugar, pois haberá gran disparidade de criterios na aplicación da lei, dependendo do concello do que se trate. E, en último lugar, producirase, ademais, unha desprotección do patrimonio de todas as galegas e galegos. Esta desprotección do patrimonio cultural galego é algo a que nos ten acostumados a Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura. Galicia conta cun vasto patrimonio en cada recuncho do país, no máis absoluto abandono e incluso en condicións desquilmados ou estar incluso en perigo de derrubo. Habería numerosos exemplos que nomear en todas as vilas e comarcas galegas, pero se nos centramos en Pontareas e o Condado, pois podemos fixarnos en dúas en concreto, a Ponte dos Remedios en Pontareas, por exemplo, e a Fonte de Troncoso en Mondariz Balneario. O Concello de Pontareas leva décadas solicitando á Consellería que asuma a rehabilitación da ponte medieval, devolvéndolle así o seu esplendor. Xa que é un referente non só turístico da comarca, senón un lugar de convivencia, encontro para a veciñanza de Pontareas, así como unha sinal de identidade para a nosa vila. A Fonte de Troncoso, deseñada por Antonio Palacios, pois ten un elevado interese arquitectónico, histórico, etnográfico e industrial, cun valor enorme que constitúe un referente patrimonial e turístico para toda a nosa comarca. Seguindo as indicacións da Xunta de Galiza, pois Mondariz Balneario solicitou a declaración BIC da Fonte de Troncoso, mas a Consellería non foi quen siquera de incoar o expediente nos 6 meses estipulados pola normativa, sendo desestimado por silencio administrativo, manifestando así desidia e falta de interese ou ben unha clara discriminación ao tratarse dun concello onde agora non goberna o Partido Popular. Malia isto, a Xunta de Galicia ten bloqueado ademais un proxecto para rehabilitar a Fonte de Troncoso e onde comprometeron preto de 400.000 euros. Estes dous exemplos denotan unha falta de interese polo patrimonio cultural galego e pon ademais en evidencia o mercadeo partidista dos recursos económicos. Por iso pedimos ao Pleno da Corporación Municipal o seu posicionamento a favor da protección do patrimonio cultural galego, así como o rexeitamento á modificación da Lei de Patrimonio de Galiza, que presudica claramente os concellos cunha nova competencia impropia. Dou agora lectura así brevemente aos puntos de acordo, que sería solicitar á Xunta de Galicia a retirada da modificación da Lei do Patrimonio Cultural de Galiza, instar á Xunta de Galiza a incoación do expediente de declaración BIC da Fonte de Troncoso, así como desbloquear o seu proxecto de rehabilitación, impulsando a súa execución cos 400.000 euros comprometidos. Solicitar á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural que evite a desestimación por silencio administrativo da solicitude presentada por Mondariz Balneario en xullo de 2025, facultar a Alcaldía para tomar as medidas necesarias para cumplir o acordo e trasladar os acordos a todos os grupos parlamentarios, ao Parlamento, a Consellería de Cultura, Dirección Xeral de Patrimonio Cultural e o Ministerio de Vivenda e a Senda Urbana para o seu coñecemento. Espero que o Partido Popular de Pontareas se poña do lado da veciñanza nesta petición que nos afecta directamente, tanto pola relación estreita de todos os concellos do Condado e que, ademais, beneficiaría a todos e todas, non só para o desenvolvemento económico da comarca, senón pola repercusión que decía antes na nosa identidade cultural. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Fernández. Dende o Partido Socialista queremos deixar claro que o que o Partido Popular pretende facer coa Lei do Patrimonio Cultural de Galicia non é unha simple modificación técnica nin unha mellora administrativa, é unha desregulación profunda introducida pola porta de atrás a través da Lei de Acompañamento, un instrumento que o Partido Popular leva anos utilizando para evitar o debate público e o control parlamentario. Estamos ante un cabalo de Troia legislativo que erosiona o sistema de protección patrimonial construído durante décadas. A Xunta fala de axilizar trámites, pero o que realmente fai é reducir controis, eliminar garantías e favorecer intereses urbanísticos, forestais e turísticos en contornos que deberían ser intocables.
A reforma deixa prácticamente desprotexido todo o patrimonio catalogado que non sexa BIC, e mesmo nos BIC flexibilízanse contornos, elimínanse zonas de amortecemento e permítense actuacións que comprometen a integridade dos bens. Isto afecta directamente aos camiños de Santiago recoñecidos pola UNESCO e abre a porta a que instalacións, pavimentos ou actuacións agresivas se legalicen baixo o paraugas da compatibilidade de usos. Pero máis grave é a delegación encuberta de competencias nos concellos. Sen medios, sen persoal técnico, sen orzamento. A Xunta pretende que os concellos decidan sobre intervencións patrimoniais sen contar con arqueólogos, arquitectos especializados nin equipos de valoración. E para rematar, introdúcese o silencio administrativo positivo. Se o Concello non informa en 3 meses, a actuación queda aprobada automáticamente. Isto é unha invitación á destrucción patrimonial. E mentre se desregula o sistema, vemos como bens de gran valor, como decía a concelleira do BNG, de gran valor patrimonial da nosa comarca, como a Fonte de Troncoso ou incluso no noso concello, como é a Ponte dos Remedios, seguen sen protección efectiva. O artigo 46 da Constitución é claro: os poderes públicos deben garantir a conservación e promover o enriquecimento do patrimonio histórico e cultural. O que fai a Xunta é exactamente o contrario. Por iso, dende o Partido Socialista, apoiamos esta moción e defendemos unha política patrimonial seria, transparente e rigurosa, non unha desregulación ao servizo de intereses particulares. Moitas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández Tabuas. Sí, quero comezar polo noso sentido do voto, que será en contra. Eu quero explicar con claridade todos os motivos, porque o que hoxe trae aquí o Bloque Nacionalista Galego a este pleno parte dunha premisa que non compartimos e que, ademais, non se axusta á realidade da modificación da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. Esta reforma non desprotexe o patrimonio, nin supón unha renuncia da Xunta ás súas competencias. O que fai é algo que os profesionais e que os concellos levamos tempo reclamando, que é axilizar, clarificar e desburocratizar procedementos que estaban provocando atrasos inasumibles tanto para a cidadanía como para as propias administracións locais. E, ademais, indicar que a Xunta de Galicia non di non, que aquí non cheguen máis expedientes, non. Se os concellos queren, poden seguir solicitando a autorización pertinente á Xunta de Galicia, que eles resolverán igual. O que lle dá a posibilidade aos concellos de que o fagan eles sós. Falamos de máis de 30.000 expedientes anuais que se tramitaban exclusivamente desde a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, con esperas de entre 6 e 12 meses, incluso para as actuacións moi menores, como a reparación dunha cuberta ou a subsanación de elementos que non alteraban nin o valor nin a configuración do ben protexido. O que fai esta modificación da lei é introducir sentido común. Mantense a protección íntegra dos bens BIC, do territorio histórico do camiño e dos elementos con protección integral. Pero elimínase a autorización previa da Xunta en actuacións menores, repetitivas e perfectamente asumibles polos concellos, que xa viñamos emitindo licencia urbanística sobre estes inmobles. É importante dicilo con claridade. Non se reducen os niveis de protección, seguen sendo exactamente os mesmos. O que cambia é quen informa e autoriza en determinados supostos, evitando duplicidades innecesarias. Dende o Bloque Nacionalista falase dunha delegación masiva de competencias impropias. Isto é falso, como lles acabo de dicir. Os concellos xa interviñan, xa informaban e xa asumían responsabilidades. O que fai a lei é ordenar, clarificar e homoxeneizar criterios, especialmente en ámbitos tan sensibles como os camiños de Santiago ou bens catalogados con protección estrutural e ambiental. Tampouco é certo que esta reforma se fixera sen diálogo, nin participación. Houbo reunións con alcaldes, con concelleiros e con persoal técnico en todas as provincias e, posteriormente, debate parlamentario. Polo tanto, non estamos ante unha modificación improvisada nin feitas ás costas do municipalismo. E, por último, resulta moi contradictorio escoitar discursos que presentan aos concellos como administracións incapaces, sen criterio nin responsabilidade.
Nós defendemos xusto o contrario. Os concellos somos administracións maduras, con técnicos cualificados e cun coñecemento directo do territorio e temos a obriga e a capacidade de protexer o noso patrimonio. Polo tanto, este goberno non pode apoiar unha moción baseada en afirmacións que non se corresponden coa realidade e que ademais mesturan esta reforma legal con cuestións concretas que non se resolven a través desta iniciativa. Moitas grazas, señora Fernández Tauas. Ten a palabra a señora Fernández David. Ben, todo o mundo sabe aqueles concellos que son conscientes da situación nas que o vai se van a por agora a partir da aplicación desta modificación. E por que tardan na Xunta 12 meses, como decía vostede, señora Fernández? Bueno, pois tardan, que pasa, non teñen administrativos como os médicos que desapareceron? Non, será porque non lles interesa e prefiren que se sean os concellos os que perdan o tempo os arquitectos, os que teñan arquitecto para facer os informes, bueno, pois en facer este traballo que deberá facer a Xunta en vez de facer outras cousas que teñen máis que ver coas licencias e demais permisos que se piden nos concellos. Os concellos, dende logo, non poden asumir, ademais, por riba, custear o que a Xunta de Galicia non quere facer, porque, claro, lle sale mellor. E dese xeito, pois o que facemos é colapsar os nosos orzamentos. E a Xunta de Galicia o que está é máis preocupada de sacar a alfombra vermella a empresas ou lobbies grandes como é Altri para permitir que expolien o país por unha empresa contaminante e que nos vai a saquear os recursos hídricos en medio do país, en xusto onde pasa o Camiño de Santiago. O sea, máis de protección de patrimonio, eso non pode ser, señora Fernández. Bueno, a nosa comarca, dende logo, é rica en patrimonio, con elementos catalogados que merecen ser rehabilitados para recuperar o seu bo estado de conservación. Iso, deste xeito, poden ser valorados polas persoas visitantes, que servirá de soporte económico e turístico para unha zona coas rendas per cápitas que, por exemplo, ten esta zona onde nos habitamos. A fonte de Troncoso en concreto é un ben de interés arquitectónico que foi testigo dunha época dourada na que Mondariz Balneario era un referente termal europeo, atraendo a aristocracia, a intelectuais e políticos da época que máis alá do ocio e descanso desfrutaban dos beneficios das aguas termais e minerais que ofrecían tanto esta fonte como a da Gándara. Foi a plataforma SOS Fonte de Troncoso, quero lembrar, a que presentou unha queixa ante a Valedora do Pobo, nin siquiera o fixo o Concello de Mondariz, en aquel momento gobernado polo Partido Popular, que fixo que o Concello conseguira en 2020 a titularidade da fonte dende mans privadas por orde judicial, por desatender as súas obrigas de evitar a súa perda, destrucción ou deterioro. Así que é necesario, remato agora, perdón, é necesario, porén, que siga sendo a Administración Autonómica que manteña as súas competencias propias e que as asuma, evidentemente, asumindo tamén a súa responsabilidade de valorar o estado do noso patrimonio cultural, rehabilitar aqueles bens que o precisan e facer seguimento de todos eles para a súa conservación. Grazas. Moitas grazas, señora Fernández Davila. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, pois, señora concelleira, a verdade é que a súa xustificación para votar en contra non se sostén en ningún punto. Fala vostede de desburocratizar, de asilizar, de que hai meses de agarda. Home, pero quen ten que xestionar isto? A Xunta de Galicia. Pois se non lle chega o persoal, que incremente o persoal. Pero quen ten que resolver eses expedientes? Claro, é máis fácil pasarllos aos concellos. E, sobre todo, darlle a facilidade de... silencio positivo. Veña, este papel metémoslo aí debaixo de todos e pasados 3 meses, veña, silencio positivo, andando. Quero insistir nunha idea fundamental. O patrimonio non é un obstáculo, é un valor colectivo. E o que fai esta reforma é tratar o patrimonio como un estorbo burocrático, reducindo controis, debilitando garantías e descargando responsabilidades nos concellos. E, señora concelleira, nós non creemos que nos concellos non se xestione nin haya xente competente, pero evidentemente en materia de patrimonio quen está especializado
e a Xunta de Galicia que é de quen é a competencia. Por que temos que cargar máis aos concellos con persoal competente e con orzamento cando non é unha competencia dos concellos? Dende o Partido Socialista denunciamos este abuso da lei de acompañamento, esta falta de transparencia, esta renuncia da Xunta ás súas obrigas. Insistimos que non se pode pedir aos concellos que asuman competencias impropias mentras a Administración Autonómica se desentende. Defender esta moción é defender o patrimonio da comarca, pero tamén é defender un modelo de país no que a cultura e a identidade non se poñan ao servizo de intereses económicos. O Partido Socialista estará sempre do lado da protección, da legalidade e da responsabilidade pública. Muchas gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra a señora Fernández Tagua. Señora concelleira do Partido Socialista, vostede non se entera. É que de verdade non se entera, e quero insistir porque non se entera nun aspecto tan fundamental como é o silencio positivo. Non existe ningún silencio administrativo positivo. Entende? Non existe ningún silencio administrativo positivo. Míreo ben, antes de falar, míreo ben. A normativa estatal e autonómica é moi clara. En ningún caso se poden adquirir dereitos que contraveñan a ordenación territorial, urbanística ou a propia lei do patrimonio cultural de Galicia. Polo tanto, falar de desprotección ou de barra libre é simplemente xerar alarma onde non a hai. E tampouco é certo que esta modificación supoña riscos evidentes para a conservación do patrimonio. As normas de protección seguen sendo exactamente as mesmas. En vez de informar Pontevedra, informa o Concello de Ponteareas. Que o Concello de Ponteareas non quere, pode seguir solicitando a Pontevedra. O que cambia é a organización dos procedementos, evitando duplicidades e permitindo que as actuacións menores necesarias e urxentes non queden bloqueadas, como no caso das subvencións. Respecto ás referencias que fan vostedes de Ponteareas, cando se fala da Ponte dos Remedios, des a entender que este goberno estivo de brazos cruzados. De brazos cruzados estiveron vostedes nese pasado que teñen de 8 anos e 11 meses. Que fixeron vostedes pola Ponte dos Remedios? Nada. Nós inmatriculámola para poder solicitar a subvención do 2% cultural. Foi solicitada. Entón, para que? Para que se invista, para que se poida poñer en valor como así o merece. Fixémolo nós, e convén lembralo que vostedes puderon facelo e non o fixeron. E ademais quero poñer en valor que Patrimonio xa está a redactar un proxecto para a rehabilitación integral da Capela dos Remedios. Por qué? Porque é un dos nosos insignias culturais do noso concello, está no noso escudo, aí a poden ver. Tampouco fixeron nada vostedes por conseguilo. Isto demostra que aquí non falamos só de discursos, senón de xestión, tramitacións e feitos concretos. En canto a referencias a Monte de Balneario, nós non nos imos a pronunciar, nós gobernamos en Ponteareas. Moitas grazas, señora Fernández Taguas. Ten a palabra para turno de peche a señora Fernández. Ben, o Partido Popular de Ponteareas, bueno, pois non están a defender, non defenden nunca realmente os intereses da veciñanza da vila. O que fan é defender tamén de xeito partidista o que lles mandan e porse de lado do que a Xunta ordena e organiza. Ben, aquí o BNG está para defender os intereses da veciñanza, os dereitos que teñen e defender tamén o noso patrimonio, evidentemente. Coa Ponte dos Remedios nos a solicitamos todas as veces que fixo falta cada ano que se fixeran actuacións por parte da Xunta de Galicia que é quen ten a competencia para facer, traballar, claro. No, sí. Esa leria a teñen vostedes. Eso saben moito de propaganda e publicidade, de moita leria, de darlle a lengua, deso sabe usted moitísimo. Imos a votar de todas as maneiras para que lle quede claro a secretaria. Imos a votar dentro desta moción o punto 1, 2 e 3.
E o último, o quinto, é dicir, 3 puntos, porque nós non estamos no Concello de Mondariz Balneario, este non é o pleno do Concello de Mondariz Balneario. Ese tema, si quere, o pode levar ao Parlamento de Galicia, á Deputación de Pontevedra ou ao GDR para votar. Pero aquí estamos a falar do noso Concello. De todas as maneiras, eu creo, non sei se estaré confundida, pero eu creo que a veciñanza, precisamente, vai agradecer isto o que fixo a Xunta na Lei de Patrimonio. Axilizar para que non estea pendente de que si ten que cambiar unha tella teña que esperar 6 meses por autorización de Patrimonio da Xunta de Galicia. Sí. Me gustaría preguntarte a secretaria si a presidenta pode desglosar os acordos. Eso teríamos que aceptalo, nos? Boa noite. Se ven, en principio, o Regulamento Orgánico Municipal parece que non é moi claro con respecto ao asunto das mocións. É verdade que a natureza das mesmas é que o Grupo Municipal é o que decide o contido das súas propias mocións. Por lo tanto, entendemos que o máis aconsellable sería que, no caso de que a Presidencia plantexe esa votación por puntos, que iso se xa aceptado polo Grupo Municipal propoñente. Sí, gostaríame preguntarlle tamén á secretaria si por parte dos grupos teñen que traer temas que non teñan que ver co noso Concello. En este caso, estou a falar de Mondariz Balneario. Estamos no Pleno Municipal do Concello de Pontareas e quero que a secretaria me diga si se poden traer asuntos que non teñan nada que ver co noso municipio a este pleno. Sí, efectivamente, o RON tamén se pronuncia acerca disto e o que indica é que se poderán rexeitar aquelas mocións que non conteñan, valga a redundancia, un contido relativo a cuestións de interese municipal. Gustaríame saber quen elabora as ordes do día do Pleno Municipal. Pois as confecciona a alcaldía coa asistencia da Secretaría Municipal. Pois imos a votar o número 1, 2 e 5. Pasamos a votación. Pero es que non se admite o cuarto e o terceiro punto. Pasamos a votación, como digo eu, a presidencia é o que di. Si despois vostedes queren facer algo, fágano. Pero aquí non se vai a traer o tema de Mondariz Balneario. Si queren, o levan ao Parlamento de Galicia, á Deputación de Pontevedra, ao GDR, ao Congreso dos Diputados e ao Senado. Pasamos a votación do punto 1, votos a favor. Bueno, pero estou a facer. Votos a favor. Votos a favor. Non, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto. Segundo, votos a favor. Abstencións, votos en contra. E pasamos ao quinto punto, votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao seguinte punto, que é a moción conxunta presentada polos grupos municipais do BNG, Partido Socialista, Pontareas en Común, relativa á defensa de sanidade pública galega, proposta da plataforma SO, Sanidade Pública de Galicia. Con respecto ao 15, ao punto 15. Con respecto á votación anterior, pero non afecta a retirarlo, non se preocupe, que non é por iso que unha aclaración.
simplemente para aclarar que os grupos de goberno na votación do punto 1 votaron dúas veces, votaron a favor e votaron en contra. Era por saber finalmente como vai a recollerse iso e tamén que se recolla pola nosa parte a disconformidade a que a alcaldía disgregue unha votación e impida a votación de algo que foi aceptado para ser incluído na orde do día e reiterar que esa non é unha competencia da alcaldesa unha vez que xa está isto traído a pleno. Recollido perfectamente na acta. Vostedes non votaron no primeiro punto, si queren se rectifica, entendemos que sí, non? No, quero decir, vostedes, eu tampouco vi que levantaran a man, entón que votaron? Vale. Votaron todos en contra. Nada. Pasamos a ese punto, ten na palabra a defende vostede? Sí, vale, a señora Fernández. Ben, a Xunta de Galicia, o Partido Popular, leva anos empeñada na destrucción sistemática do sistema sanitario público galego para abrir camiño á súa privatización e crear así unha sanidade dual segundo nivel de renda. Este proceso estáse acelerando perigosamente co desmantelamento e as barreiras de acceso á atención primaria e o crecemento e falseamento das listas de agarda. O Sergas desvía miles de pacientes dos hospitais públicos aos privados concertados e non concertados, aos que rega con centos de millóns do orzamento público, mentras crecen de maneira exponencial os seguros privados que, ademais de ser unha estafa, non resolven os problemas de saúde da poboación e xeran unha brecha de desigualdade social. Dende a plataforma SOS, Sanidade Pública de Galicia, consideran que a política sanitaria da Xunta de Galicia pode definirse como insusta e perversa, porque beneficia a privada cos nosos impostos, hospitais, empresas multinacionais, fondos de investimento, laboratorios farmacéuticos, empresas que fabrican equipos tecnolóxicos, profesionais corruptos e unha minoría de poboación privilexiada. Prexudica a maioría da poboación, especialmente a infantil, persoas maiores, enfermos crónicos, embarazadas, etc., poñendo cada vez máis trabas para acceder a centros de saúde e hospitais. O Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, o Grupo Municipal Socialista e Pontareas en Común propoñen á Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. 1. Transmitir a Xunta de Galicia o noso rexeitamento a esta política sanitaria e manifestar que a poboación galega nunca vai permitir que se destrúa e privatice a súa sanidade pública. 2. Manifestar o seu apoio á convocatoria da manifestación de SOS Sanidade Pública de Galicia en Compostela o 1 de febreiro de 2026 ás 12 horas dende a Alameda. E 3. Colaborar co financiamento dun autobús para facilitar a asistencia da poboación. Moitas gracias, señora Fernández. Soaje, ten a palabra a señora Fernández David. A Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Condado Paradanta, pois da man da Plataforma SOS Sanidade Pública, levan anos loitando por unha atención sanitaria acorde coas necesidades que temos a poboación galega. As políticas do Partido Popular no goberno da Xunta teñen un obxectivo claro, o desmantelamento da sanidade pública. Destinan cada vez menos recursos aos centros de saúde, aos PAC, incluso tamén as urxencias hospitalarias. Faltan especialistas de medicina de familia, de pediatría e aquelas especialistas da unidade de saúde mental que teñen como consecuencia un colapso das urxencias, diagnósticos tardíos e falta de control nas medicacións, nas revisións ou seguimentos das enfermidades crónicas. Xa nin falamos de accións de prevención, de difusión ou concienciación da vida saudable. Desvía recursos e pacientes a hospitais privados e falsea os datos das listaxes de agarda que medran a diario. Iso ten como consecuencia que as persoas con suficientes recursos podan contratar seguros privados. Pero que pasa con aquelas con menos ingresos, pois que deben mendigar atención que dificilmente acadan nos centros de saúde? A Xunta de Galicia escúdase na falta de persoal médico e sanitario, provocando
provocado pola propia administración que fomenta unha precarización laboral e o éxodo de profesionais fora de Galiza, buscando mellores condicións económicas, así como estabilidade e que se cumpran os seus dereitos laborais. O Sergas é a maior empresa de traballo temporal que ten Galiza a día de hoxe. A comarca do Condado Paradanta non é allea a esta situación. Reducción de persoal, faltan 11 médicos e médicas de familia nos centros de saúde, as pediatras comparten consultas en distintos centros, unhas poucas horas a semana e moitas veces a media xornada. Non se habilitan citas na aplicación para consultas ou atención telefónica, hai que solicitar a de xeito presencial e tampouco existe unha quenda de tarde estable. A Unidade de Saúde Mental de Pontareas, que atende a toda a comarca, conta con especialistas insuficientes. En este momento se están tardando entre 7 e 14 meses, depende da especialidade, en poder encaixar unha cita. Agora, últimamente, en Riba, anulan citas sen dar unha nova, quedando as doentes sin saber cando as van a atender. Por esta situación continuada na comarca, houbo movilizacións para reclamar pediatras, médicas de familia ou a sustitución de persoal que estaba de baixa laboral ou vacacións. Se fixeron concentracións e manifestacións na Caniza, no Covelo, en Salvaterra ou en Pontareas, algo que non debía acontecer, xa que as persoas que máis necesitan usar este servicio público son precisamente as doentes. E estas persoas que están doentes non están nas mellores condicións para reclamar ou para salir á rúa a manifestarse, e con eso xogan vostedes. Así que non lles quedou máis remedio a plataforma So Sanidade Pública que convocar manifestación da sanidade para o vindeiro domingo, día 1 de febreiro, en Santiago, para que todas as galegas e galegos poidamos reivindicar un dereito básico da cidadanía como é unha sanidade pública áxil e de calidade. A Xunta de Galicia non pode seguir negando a falta de efectivos na atención primaria, que é o piar fundamental do noso benestar e saúde. Vexo que lles fai moita graza. Eu non sei que hai que faga tanta risa como ver que as persoas teñen unha enfermedade, que acuden a un centro de saúde e que non atopan médico que os atenda. Eso non creo que lles faga moita gracia. Moitas grazas. Ten a palabra a señora Plana. Boa noite. Como concelleira de Sanidade, quero deixar claro, antes de nada, o meu compromiso coa sanidade pública, universal, de calidade e coa defensa da atención primaria. O noso voto en contra desta moción non ten que ver co fondo da sanidade pública, senón coa forma e co papel que debe ter este Concello. O texto emprega unha linguaxe claramente partidista e descalificadora, impropia dun acordo institucional que debería representar o conxunto da veciñanza. Ademais, a moción invade competencias que non son municipais e propón o uso de fondos públicos para apoiar unha movilización concreta, algo que este Concello non debería asumir por responsabilidade institucional. Defender a sanidade pública é unha obriga, pero debe facerse con rigor, respeto institucional e dentro das competencias de cada administración. Por estes motivos, e sen poñer en cuestión a importancia dunha sanidade pública forte, non podemos apoiar esta moción nos termos nos que está redactada e polas falsas acusacións que contén. Moitas grazas, señora Plana. Ten a palabra a señora Fernández Davila. Perdón, Soaje. Ben, gustaríame que a concelleira explicase, porque di vostede que non vai a aceptar esta moción, pola forma, polas verbas empregadas nesta moción e polo papel que debe ter o Concello. A mí me gustaría que me explicase cal é o papel que debe ter o Concello, senón defender e protexer aos seus veciños e veciñas, ata onde eu sei. Di vostede que fondos públicos para unha manifestación concreta non os vai a empregar este Concello, pero xa os empregou. Entón, por que un sí e outros non? Onde está o punto de inflexión? Por que para un sí e para outros non? Para todos ou para ninguén? O que está a pasar coa sanidade pública o temos debatido aquí moitísimas veces. É algo que se ve na rúa, que non é cuestión de ser de izquierdas ou de dereitas, é cuestión de que unha persoa ponse enferma
chama para ter o seu médico de atención primaria e non hai cita. E a cita pode durar meses. Esa é a realidade. E isto está a ocorrir en Ponteareas. Ponteareas e en Galicia. Entón, nós o que queremos é que os nosos veciños poidan, cando se atopan mal, descolgar o teléfono e ter un médico. Alguén que lles poda axudar. Por lo tanto, non entendo a posición da concelleira, non entendo a posición deste concello. Por suposto que na súa labor profesional estou completamente segura de que vostede defende a sanidade pública, pero vostede está aquí a defender o papel como concelleira e como goberno municipal e non o entendo. Primar o negocio da saúde por riba da xente é noxento. E isto é o que está a acontecer. Non en Galicia solo. O temos visto últimamente nas noticias. Un día sí e outro tamén. 2.000 mulleres afectadas polo cribado en Andalucía, do cancro de mama. Que pasou co hospital de Torrejón de Ardoz? Por certo, que o sinvergüenza que pretendía xogar coas listas da Garda, o temos aquí, na área sanitaria de Vigo, no Hospital Rivera Povisa. Pode ir rematando. Entón, solicito, por favor, que aclare a postura do goberno, por que se facilitan medios públicos dependendo da queixa que se presente e non somos capaces de unir todos os nosos esforzos para defender algo que vai mellorar a vida dos nosos veciños e veciñas e que lle vai na súa saúde. Gracias. Ten a palabra a señora Fernández. Ben, sería bo que por unha vez o Partido Popular en Ponteareas se pusera do lado dos veciños e reclamara realmente, se non é competencia, como vostede di, do Concello, reclamara polo menos a Xunta de Galicia, que se supón que si ten as competencias, bueno, pues aqueles recursos que fan falta. Porque non creo que sea mentira, como vostede acaba de afirmar, que as persoas aquí non teñamos médico asignado, que non teñan cita hasta dentro de 2 semanas ou mellor, senón solamente hai que coller unha aplicación e miralo, que non as listases da Garda, que tardemos meses en conseguir unha cita para ir a un especialista, que as urxencias non estén colapsadas. E outra cosa que lle debería reclamar é que realmente fagan políticas non de precarizar o traballo das persoas sanitarias, sino o contrario, de impulsar e de prestixiar esa profesión para que realmente os profesionais non se den a fuga, porque en outros sitios están traballando. Non é que non existan, é que seguramente traballarán noutro sitio. Pero tamén hai que preguntarse que fixo o Partido Popular aquí no Concello para mellorar esta situación sanitaria. Según vostede, nada, porque non era competencia súa. Claro, eso xa nos temos dado conta. Pero mire, mentras estiveron na oposición, dende logo, ninguén os mirou reclamar na rúa, detrás de ninguna pancarta, estas necesidades que tiña a veciñanza. En campaña anunciaron a bombo e platillo pues que o novo fichase das listas do Partido Popular era vostede, a señora Plana. Bueno, pois vostede se declarou como salvadora dos problemas que tiña o centro de saúde, que precisamente vostede coordinaba e que sigue coordinando en este momento. En suño de 2023, bueno, por recén acabada a alcaldía, a primeira decisión que tomaron foi comprar os terreos e polos a disposición da Consellería de Sanidade para construir un centro de saúde novo en frente da clínica médica privada que da súa familia, que está relacionada coa súa familia. Moitas gracias. Eso sí, non. Rematou o tempo xa. Déixeme rematar. Ai, non lle interesa, eso non lle interesa. Ai, non, é porque pasou o tempo. É porque pasou o tempo, Perfecto, moi ben. Ten a palabra a señora Plana. El otro día, cuando sacó este tema, porque lo saca siempre, está claro que no tiene otros argumentos, me preguntaba si algún día llega a estar ese centro de salud enfrente de San Miguel y va un paciente allí y no tiene cita, ¿va a ser el Benegal que le pague la consulta en el Centro Médico San Miguel? Pregunto. Ah, vale. Voy a volver a insistir en que nuestro gobierno no está
ni estará nunca a favor de la privatización de la sanidad pública. Votar en contra de esta moción no significa apoyar la privatización, sino no avalar un texto partidista, no institucional, que deja entrever entre líneas acusaciones. Y si efectivamente queremos defender la sanidad pública y hablamos de que no debemos tener colores, y creo que debería ser así, y pensar en el bien del concello, yo creo que las formas deberían ser otras. No esto, siempre el enfrentamiento, no lo veo. Y ya, o sea, si tenía alguna duda de algo con su argumentación final, señora Fernández, se acaba de usted consagrar totalmente. Nada más. Muchas gracias, señora Plana. Para turno de peche, ten a palabra a señora Fernández Soaje. Ben, non me explicou a concelleira cal é a política deste goberno para financiar con fondos públicos según que reivindicacións. Se o problema, concelleira, é en que non queren avalar un texto partidista, nós non temos ningún problema. Retiramos todo o argumentario, a exposición de motivos retírase e o único que facemos é votar os puntos de acordo, que é transmitir a Xunta de Galicia o rexeitamento a política sanitaria, manifestar o apoio á convocatoria da manifestación e colaborar co financiamento do autobús. Se ese é o problema, por nós non hai problema. Retiramos a exposición de motivos e votamos solo os acordos. Pero, evidentemente, creo que os veciños e as veciñas están esperando que o apoio sea unánime de toda a corporación na defensa da sanidade, que é un dos maiores bens que temos nesta democracia, a sanidade pública universal gratuita. Moitas grazas. Explico eu o financiamento. É dicir, nós non íbamos a pagar o de 1 de febreiro, pero tampouco o do próximo 16 de febreiro de 2026 en Madrid, que está convocado todas as sindicatos contra a nivel nacional, e que vai empezar o 16 de febreiro e vai a terminar en xuño, durante unha semana al mes, de cada mes ata en xuño. E contra quen? Contra o Goberno Nacional. E contra quen? Contra o Ministerio de Sanidade, que lidera Mónica García. Non vexo aquí, neste punto de acordo, trasladar este acordo voso para o Ministerio. Non o vexo. E recordo que o Partido Socialista está a gobernar a nación e o Bloque Nacionalista Galego é o que levanta a man para que saia adiante todos os acordos que quere Sánchez. Pero non vexo eu que para ir á manifestación e empezar a huelga do 16 de febreiro pidan vostedes algo, senón veñen aquí con iso. E nós somos congruentes, decimos que non. Eu estou moi orgullosa da sanidade que temos en España, sinceramente, moi orgullosa. Visiten calquera país do mundo. A sanidade que temos nós é un orgullo. Que todo é mellorable, por suposto, pero a sanidade que temos aquí en España é de verdade pois unha das mellores de todo o mundo, das mellores, e do que nos temos que sentir orgullosos e orgullosas. Pasamos á votación. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Pasamos ao punto de actividade de control, con o punto 16, dación de conta dos decretos ditados no período comprendido entre o 16 de decembro de 2025 e o 15 de xaneiro de 2026. Pasamos ao punto 19, que é a pregunta formulada polo BNG sobre accións solidarias promovidas pola FEGAM. Ten a palabra o señor Bouzó. Grazas, presidenta. Esta iniciativa sae do mes de setembro. Xa está un pouco pasada a data, pero iso non implica
a reivindicación non siga plenamente vixente, non? Falábamos naquela época, no mes de setembro, de que a Federación Galega de Municipios e Provincias, a FEGAMP, promovía accións en todos os concellos como símbolo de condena ás situacións que se vivían en Palestina, expresando solidariedade coas vítimas e coas persoas que perderon os seus seres queridos en Gaza. A propia FEGAMP sinalaba que dita acción pública podía manifestarse da maneira que cada concello considerase, da forma máis aceitada, ben podía ser coa lectura dun manifesto, cun minuto de silencio, con bandeiras, coa publicación en redes sociais ou con calquera outra forma que cada concello decidise. O goberno de Nava Castro, pois neste caso, decidiu ignorar as dúcias de miles de vidas humanas truncadas polo xenocidio que Israel estaba a cometer contra o pobo palestino e non sumarse a esta acción como fixeron ao longo do país concellos de todas as cores políticas, prácticamente todos os concellos, fose cal fose a súa cor política, fixeron algún tipo de acción promovida pola Federación Galega de Municipios. Neste caso, o Concello de Ponteareas non fixo ningunha e por iso formulamos as seguintes preguntas. Por que non fixeron ningunha acción institucional no marco do chamamento da FEGAMP ese 19 de setembro? Si o Goberno vai explicar públicamente os motivos polo que non secundou estas accións propostas, si considera o Goberno municipal que a situación en Palestina non merece unha condena pública, se cree o Goberno que manter o silencio ante un xenocidio pode interpretarse como neutralidade ou como complicidade, si tiñan ou teñen prevista algunha declaración institucional de solidariedade coas vítimas de Gaza, cal é a prioridade do Goberno municipal en materia de dereitos humanos e solidariedade internacional e cales son os criterios que segue o Goberno local para decidir que causas merecen apoio institucional e cales non. Moitas grazas. Moitas grazas. Dos minutos tamén. Ben, a ver, neste tema de Gaza, intentamos dentro do goberno municipal chegar a un acordo, unha declaración institucional antes de que se decretase este alto fogo, non se conseguiu chegar a un acordo porque as posturas que defendemos non son compartidas con vostedes e o que temos claro son dúas cousas básicas. Nos no grupo do goberno municipal non defendemos nada que teña que ver con justificar mortes a cambio de o que sea, de territorio, non justificamos ningún tipo de cuestións desas. E despois que a legitimidade dos povos, e tamén recordar que isto se iniciou por un ataque dunha forza terrorista israelí, e iso está constatado así. É certo que no desenvolvemento que todos esos mortos ocasionados, os desastres, as destruccións, non estamos a favor, pero tamén hai que pôr todo en contexto, non vamos a entrar en debate destas cuestións, a ver se un defende máis ou un defende menos, etcétera. A política internacional do Goberno de España, están aí os exemplos, non é de todo exemplar, nin tampouco consensuadas cando está rompendo acordos que estaban normalizados e con cuestións de paz que, parece que ahora de forma unilateral o presidente do goberno decide modificar, pois moi ben, pero nada máis. A cuestión de estas preguntas que trae xa é volver a traer o mismo que tratamos, volver a traer o mismo. Se pomos a pancarta, se quitamos a pancarta, se pomos estou dándolle contestación. Outra cosa que vostede non lle gusta a contestación que lle dou, pero que non vou a darlle a contestación que quere que lle dea. Non, esta é a contestación. Vale? Moitas gracias. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto que sí, hai. Sí.
Eu brevemente non vou nin a votar o minuto, pero hai que respectar a corporación e respectar o regulamento. Se aquí se presentan unhas preguntas moi concretas, eu non digo que teña que contestar o que nos queiramos, pero, home, un mínimo, estamos preguntando por unhas accións concretas da FEGAMP e vostede está falando pois, de como está a situación, de non sei que. Aquí hai unhas preguntas concretas sobre unha acción que promoveu a Federación Galega de Municipios e Provincias en todo o país. Estamos preguntando por esa acción en concreto. Non sei por que non se nos contestan as preguntas. Se esa vai ser a tónica de que presentemos as preguntas e non se contesta, indíquenlo porque non teremos que facer outras accións. Pero chegamos a uns acordos na Xunta de Portavoces de facer as mínimas preguntas, de intentar ser concretos para que se nos responde concretamente, incluso non utilizar ese turno de réplica que non pensaba utilizarse, vostede me contestase, pero que non están contestando. Entón, por favor, intenten polo menos dar un mínimo de respostas coherentes coas preguntas. Non digo que nos guste a resposta ou non, pero polo menos respondan. Muchas gracias. Goberno en materia de dereitos humanos, expliqueino. Prevista algunha declaración institucional, expliqueino, creo que o goberno debe manter silencio ante un xenocidio, expliqueino, o sea, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, concretamente, a primeira FEGAMP respóndese co seguinte. Insisto, non lle vou a contestar o que vostede quere que lle conteste, vale? E xa está. Muchas gracias. A seguinte pregunta é a 21, pregunta formulada polo Partido Socialista sobre as obras da Rúa Magnolio. Ten a palabra a señora Fernández Soaje. Bueno, esta moción presentouse en outubro, entonces dicíamos recentemente, agora xa o recentemente queda atrás, o Concello realizou unha obra de reparación na beirarrúa da Rúa Magnolio. A pesar de que existían problemas de accesibilidade, a intervención non os resolveu. Mantéñense peraltes e desniveis que dificultan o paso de persoas con mobilidade reducida e xeráronse caídas que provocan asolagamentos nos días de choiva. Ademais, empregouse formigón en bruto como base peonil, o que xera po, suciedade e molestias continuas para a veciñanza e os comercios da zona. Esta actuación resulta pouco aceitada e contradí os principios de accesibilidade, calidade urbana e respecto ao entorno. Dende o PSOE consideramos que non se pode dar por válida unha obra que non garante condicións dignas nin contou con participación veciñal. Por iso formulamos as seguintes preguntas. Unha, por que se executou unha obra que non elimina as barreiras de accesibilidade existentes, mantendo peraltes e desniveis que impiden o tránsito seguro das persoas con mobilidade reducida ou con carriños de bebés? 2. Contouse con algún informe técnico ou de accesibilidade previo á intervención? 3. Como se justifica o uso de formigón en bruto como base peonil xerando po e suciedade que afectan directamente aos comerciantes e veciñanza? Consideras esta solución compatible cunha vila que aspira a ser accesible, limpa e amable? 4. Que medidas se prevén para correxir os asalugamentos e que se producen nos días de choiva? Ten previsto o Goberno actuar de novo para evitar estes riscos? 5. Porque non se informou previamente aos veciños e comerciantes sobre o alcance da obra, nin se tivo en conta a súa experiencia cotidiana á rúa, onde queda a participación cidadá neste tipo de actuacións. 6. Considera o Goberno que esta intervención cumpre con criterios mínimos de accesibilidade universal, sustentabilidade urbana e respeto ao entorno comercial e veciñal. 7. Vai revisar o Goberno esta actuación e correxir as súas deficiencias ou dá por finalizada unha obra que claramente non responde ás necesidades raíz da cidadanía? E 8. Vai o Goberno utilizar este modelo de actuación en outras rúas da vila? Moitas grazas. Ten a palabra o señor González Carrera. Sí, gracias. Primeira pregunta, por que non se executou unha obra que non elimina as barreras de accesibilidade existentes mantendo peraltes e desniveles que impiden o tránsito seguro das persoas con mobilidade reducida ou con carriños de bebés? Home, debía ser vostede coñecedora que cando se redata un proxecto por un técnico competente ten en conta todas esas cuestións porque forman parte do código técnico de calquer técnico competente, co cal non sei o que me está dicindo. Está claro que vostede non ten coñecemento do que está falando. Contouse con algún informe técnico de accesibilidade? Contesto yo que anterior pregunta. Cando se redacta por un técnico competente, en este caso colegiado,
pois non fai falta contar con outro informe, vai ser un técnico competente. Terceiro, como se justifica o uso do formigón en bruto como base penil xerando a sociedade afecta directamente aos comerciantes considerando esta solución compatible coa vila que aspira a ser accesible. Mire, en moitos lugares utiliza o hormigón. Vostedes, estando gobernando, utilizaron o hormigón na Rúa Braña no tramo pasando de Correos para baixo. E a nós pareceunos un bo exemplo. E pareceunos unha boa forma de facer as propias aceras das rúas. E ese foi o motivo polo que se tomou. Que medidas prevé corrixir os asolagamentos que se produceron nos días de chuva? Aquí teño que decir que cando pasou esta cuestión, o goberno foi o primeiro, e este concelleiro foi o primeiro en tomar medidas en non aprobar a certificación da empresa constructora mentre non se corrixiran os defectos que sí existiron en un momento puntual. E o que se fixo, e vou dicir máis, está sin certificar esa obra aínda, porque ainda falta unha actuación máis. Por que non se informou previamente aos veciños comerciantes sobre o alcance da obra se tuvo en conta a súa experiencia cotidiana na rúa? Onde queda a participación da mire, cando este concelleiro asistiu a esa rúa fai 9 meses, a queixa dos veciños que eran a rúa máis abandonada do Concello de Pontareas por todos os gobernos que pasaron por aquí. Pasaron vostedes os últimos, os 8 anos. Se vostede coñece esa rúa, sabe que no último tramo estaba partida por completo a acera e tiña un desnivel donde había caído hasta unha veciña do último portal e donde rompeu unha cadeira. O meu compromiso naquele intre foi redactar un proxecto facer a acera na súa totalidade. E o meu compromiso naquele momento era facer un proxecto e pavimentar a rúa por completo. Así se fixo un proxecto, así está adjudicada a obra de varias rúas do casco urbán en próximas fechas procederá ao asfalto cando as condicións climatológicas non o permitan. Ahora sí se sinten atendidos. Síntese atendidos e escoitaos. Considera o goberno que esta intervención cumpre os requisitos mínimos de accesibilidade? Lle contesto co primer punto e co segundo. Vai revisar o goberno esta actuación a corrixir as súas deficiencias ou dá por finalizada unha obra claramente que responde á necesidade reais da CNEA? Lle contestei anteriormente de que sí existiron na construcción da propia acera, pois a empresa non fixo o proxecto de acorde tal como estaba e o propio técnico tamén actuou en esa cuestión. Vai o goberno utilizar este modelo de actuación en outras rúas da vila? Pois sí, utilizaremos en outras rúas da vila. E volvo a decir o mesmo, vostedes fixeron na Rúa Braña, na Rúa Amado Garra, no último tramo de Correos, nada máis. Moitas grazas. Pasamos a seguinte punto, que é o punto número 22, que pregunta formulada polo BNG sobre os recoñecementos ás persoas pontareás distinguidas. Sí, grazas, presidenta. Non vou ser o que defenda aquí a CIP, nin a tenente da alcaldesa, pero notouse ben a diferencia de unha resposta a outra. O que fixo agora o señor González Carrera foi responder ás preguntas e respetar esta corporación. O que fixe vostede antes, señor Francisco Jesús, foi unha titiritada. Foi o que fixe vostede, porque non sabía nin que preguntas eran. Entón, iso é como se respecta a esta corporación e non me importa dicilo. Sobre o asunto, traemos hoxe aquí unhas preguntas sobre o recoñecemento ás persoas ponteanas distinguidas. Este recoñecemento naceu, segundo o propio goberno local, para recoñecer proxectos, programas e accións que no último ano destacaron pola súa innovación, o seu impacto positivo no territorio e a súa contribución ao benestar da veciñanza. As bases iniciais establecían que as persoas distinguidas debían ser aprobadas polo Pleno con maioría cualificada de 2/3. Os grupos políticos da corporación fixeron as súas propostas para os recoñecementos que se darían a coñecer nun acto público no mes de setembro, pero días antes o goberno local suspendeuno unilateralmente. 2 meses despois, o goberno decidiu cambiar as bases. Agora os premios pasan a ser decididos a porta pechada, exclusivamente pola Xunta de Goberno local, tras unha proposta dos concelleiros de goberno para cada categoría que será revisada por unha comisión técnica e valorada por un xurado designado directamente pola alcaldesa. Os membros da corporación xa non podemos presentar propostas e as veciñas e veciños só poderían facelo se reunisen máis de 2.350 sinaturas en 5 días. Iso sí, o goberno expulsou a oposición, pero apropiouse das propostas que presentáramos en setembro daquelas que lle gustaron. Uns recoñecementos que debían unir
reforzar o orgullo de Pontareas e pertencer ao conxunto da cidadanía a través dun proceso participativo, plural e democrático, acabaron converténdose nun acto propagandístico da dereita cun proceso precipitado, improvisado e opaco. E en base a isto facemos as seguintes preguntas. Primeiro, por que o goberno local cambiou as bases eliminando a participación de todos os grupos da corporación? Por que o goberno local, despois de excluir aos grupos da corporación do proceso de decisión, decidiu non convidar ao acto oficial aos membros da corporación mentres reservaba cadeiras a membros da dirección local do Partido Popular e familiares dos membros do goberno? Por que tentaron enganar ao conxunto da veciñanza facendo creer que o xurado tivera unha difícil decisión cando en realidade só había unha proposta por categoría? Non creen que sería máis bonito un acto colectivo de recoñecemento en clave de pluralidade e participación que dende a exclusión, a propaganda e a improvisación? E, por último, pensan devolver ao pleno a capacidade de decisión e restaurar as bases para garantir un proceso realmente plural, democrático e participativo que reforce o orgullo pola nosa vila e a nosa xente? Nada máis. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Represas. Sí. O que se convocaron foron uns premios. A competencia de convocatoria de premios é de alcaldía. O goberno, para facer lo máis, digamos, participativo e como proposta de goberno, decidiu delegalo en la Xunta de Goberno local sin ter por qué. Competencia de alcaldía. Son uns premios en concurrencia competitiva. Calquera persoa pode presentar a súa candidatura. Ben, o que pretende este goberno é premiar as trayectorias máis destacadas en diferentes categorías. Inicialmente, o goberno propuño facer como distincións de honra. Iso iba polo regulamento de honores. Pero ahora son premios. Ben, as distincións de honra, vostedes quixeron boicotealas. Propondo Palestina, só sanidade pública, etcétera, etcétera. Pero, a boa bondade deste goberno, algunhas das propostas que vostedes fixeron nesas intento de boicot tiverense en conta e se contratou para presentar esas candidaturas. E moitos dos que vostedes propuxeron estaban incluídas neses premios. Non? Son premios, competencia da alcaldía, por unha actitud de transparencia, delegámonos na Xunta de Goberno local, sin ter por qué. Entonces, eu creo que vostedes non saben distinguir o que son os premios, ou que son as distincións de honras, o sea, non, porque vostedes en 8 anos fixeron algo así, distinguiron, fixeron distincións. Sabes como facían vostedes? Non? Daban distincións sen premios, sen haber bases, nin haber nada. Entón, é o que facían vostedes, ou non? Quedoume, perdón, unha por contestar, que era como non vos goberno non invitou os diferentes grupos da corporación. Sí que recibiron un correo de invitación. Sí. Temos constancia de invitación. Que pasa? Que non foi pola canle habitual do correo electrónico, non foi. Por correo electrónico da alcaldía, vale? Sí que foi. Entón, señor Bouzo, vostede vive un mundo paralelo, vale? Vostede quere ser guerrilleiro, e xa lle dixen nun pleno. Vostede quere ser un guerrilleiro, e vostede outra. E vostede leccións de exemplaridade ninguna, e volvo a recordarlle, llevou a recordar en todos os plenos, vostede estuvo arrestado pola policía por ser un gamberro, e volverei a decir todas as veces, así que leccións de dignidade, de educación a este goberno, vostede ninguna. Vostede ten que dar declaracións á policía e os antecedentes que ten vostede, de arresto domiciliario, eso que vostede ten. No, é a verdade, Vostede estuvo arrestado en domicilio por facer pintadas. Dígame, váyame denunciar se minto. Usted estuvo en arresto domiciliario. Estuvo en arresto domiciliario. E se non lle gusta escuitalo, lo vou repetir 5 millóns de veces. É un gamberro. Señor Represas. Señor Represas, pídolle que retire esas palabras. De todas formas, efectivamente había que
respostar a estas preguntas. Por que non se convidiu o acto oficial? Si, o acto oficial estaba previsto que viñeran e, efectivamente, dende a Secretaría de Alcaldía pois houve un despiste vendo que houve unha queixa, que non recordo quen, de algún de vos, fomos a ver se efectivamente se mandara e non se enviou, con o convencemento de que estaba pois enviada. Non minte. Por que tentaron enganar ao conxunto da veciñanza? Non tentamos nada. Hubo, efectivamente, unha proposta. Esperemos que o ano que ven haxa máis propostas. Non cree que sería máis bonito un acto colectivo de recoñecemento? Por suposto, nos encantados. Pensa devolver ao pleno a capacidade? Imos a continuar cos premios e despois, cando veñan distintas gobernos, pois imagínome que se seguirá facendo iso e aquí imos a traer os honores e persoas pois que son fillos predilectos, fillos adoptivos. Pasamos a... Non va a costar en acta. Pídalle á secretaria que o retire, por favor, da acta. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto 23, o rogo presentado polo Partido Socialista sobre acometer melloras na contorna da Freixa e senda fluvial do río Tea. A Freixa é a principal playa fluvial de Ponteareas e un dos espazos naturais máis emblemáticos do noso concello. Constitúe un enclave privilexiado que combina valor ambiental, paisaxístico e social. É un punto de encontro habitual para veciñas, veciños, visitantes, especialmente nos meses de verán, cando se converte nun lugar de lecer, descanso e convivencia. Ademais da praia fluvial, a senda que discorre paralela ao río Tea é outro dos grandes atractivos da contorna. Esta ruta permite gozar da paisaxe natural e practicar deporte ou paseos en familia. No obstante, en moitos tramos presenta desperfectos importantes, firme deteriorado, pasarelas en mal estado, falta de sinalización ou elementos de seguridade. Estas deficiencias non só afectan a experiencia das persoas usuarias, senón que tamén supoñen un risco para a súa seguridade. Dende o PSOE consideramos que a Freixa e a súa senda fluvial merecen unha actuación urxente e ambiciosa que recupere o seu esplendor e garanta a súa conservación como espazo público de calidade. Polo exposto, presentamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal acometa con carácter prioritario unha intervención integral de mellora da contorna da Freixa da senda fluvial do río Tea que inclúa os seguintes aspectos: limpeza e mantemento periódico da praia fluvial, das súas zonas verdes e da senda, reparación ou renovación do mobiliario urbano, bancos, mesas, pasarelas, papeleiras, etc. Arranxo dos tramos deteriorados da senda fluvial, garantindo a súa seguridade e accesibilidade. Reforzo das medidas de conservación ambiental do contorno da ría Tea. Estudo de posibles melloras nos servicios disponibles, baños, zonas de sombra, etc. Para respostar o rogo e adiantando que vai asumirse, ten a palabra a señora Fernández Taguas. A verdade é que quedo abraiada con este rogo. Mais que abraiada, porque as súas actuacións no entorno, na contorna da Freixa estes últimos 8 anos que gobernaron foron nulas. Era un espazo totalmente degradado. E agora mesmo, con este goberno, pódese ver perfectamente o cambio que hai na Freixa. E a proba é que agora se nos queda pequeno de todos os veciños e vecillas que van ali a pasar as súas épocas estivais. Renovamos os chiringuitos da Freixa, renovamos os baños que tiñan problemas de desaugue e os puxemos acondicionados para o que pide este momento da historia. É dicir, é un entorno totalmente degradado. Dotamos a Freixa de sillas anfibias para as persoas que non podían acceder á auga, persoas con mobilidade reducida.
Limpamos as ribeiras dos ríos, que vos escandalizastedes e pedisteslle a Confederación Hidrográfica, oye, que estes non pediron autorización, porque estaban quitando especies que non eran invasoras, non, quitamos silvas, ventos, toxos, todo o que non pode estar aí. Tamén lle pedimos á Confederación que nos axudase, e así o fixo o presidente da Confederación coa limpeza da calne do río Tea e das marxes, e o seguirá facendo. Tamén lle pedimos unha colaboración e tamén así nos dixo que o iba a facer para facer unha senda, unha nova ponte peonil que una as dúas marxes onde está a que vai por riba do Azud. E agora estamos coa limpeza do camping. É dicir, estamos totalmente pondo en valor o noso maior emblema e, sobre todo, a nosa maior zona de esparexemento que temos no verán. Vamos a sacar próximamente a licitación das obras do novo camping por 1,5 millón de euros. Nós estamos traballando na contorna da Freixa, polo tanto, que digan isto vostedes é que me abraia. En cando a senda fluvial do Tea, por suposto que vai ahora mesmo cunha intervención, cunha obra que licitou a Deputación de Pontevedra, a facerse unha intervención dende a ponte das Partidas de Moreira ata o límite con Mondariz Balneario. Entón, bueno, moitas grazas polo rogo, pero tiñano que haber feito vostedes. No programa live. Perdón, que efectivamente, que como Simo acaba de recordar a alcaldesa, tamén pedimos uns fondos a Europa, directamente a Europa, que son do programa LIFE, que lle pedimos aos demais concellos que limitan tamén co río Tea, que se sumaran a nosa solicitude de subvención para que tiveran máis forza e non ten nada de sentido que nós poñamos en valor o noso río Tea se máis arriba ven en outras condicións. Entón, nós estamos a traballar polo noso medio ambiente, polo noso río, pola nosa rede de natura. Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o 25, é un rogo presentado polo Bloque Nacionalista Galego para cometer a reparación urxente dos parques infantís co objetivo de garantir que sexan espazos seguros, accesibles e dignos para todos os nenos e nenas. Ten a palabra o señor Bouzón. Grazas, presidenta. Os parques infantís son espazos fundamentais para o desenvolvemento físico, emocional e social da infancia, ademais de constituir lugares de encontro e convivencia para as familias. Por tanto, é responsabilidade do Concello garantir a súa seguridade, accesibilidade e bo estado de conservación. Porén, numerosos parques infantís municipais de Ponteareas, especialmente situados nas zonas rurais, presentan un estado de abandono evidente, elementos deteriorados, xogos rotos, estruturas perigosas, maleza que oculta os espazos e unha evidente falta de limpeza poñen en risco a seguridade das nenas e nenos que os frecuentan diariamente, sobre todo en épocas que non son o inverno como agora mesmo. Veciñas e veciños levan tempo alertando sobre esta situación sen obter resposta por parte do Goberno municipal. Esta inacción constitúe unha grave neglixencia na xestión dos espazos públicos e unha mostra da desidia do Goberno de Nova Castro de Dereita coa calidade de vida das familias. É inadmisible que as crianzas de Ponteareas teñan que facer uso de instalacións perigosas e indignas. O Concello debe actuar con urxencia, debía facelo xa no verán, cando presentamos isto a inicio do verán, actuar con urxencia para garantir espazos seguros, accesibles e coidados. E digo que debía actuar con urxencia naquel momento porque, máis alá de que dende o mes de xullo que leva presentada esta iniciativa tuvo tempo de abondo o Goberno para actuar, falamos de xullo, agosto, setembro, outubro, novembro, decembro, estamos no mes de xaneiro e os parques infantís continúan nesta situación. Esta foto é desta mesma tarde. Polo tanto, por todo o exposto, dende o Bloque Nacionalista Galego, propomos ya ao Goberno local a adopción do seguinte acordo: acometer a reparación urxente dos parques infantís de Ponteareas co obxectivo de garantir que sexan espazos seguros, accesibles e dignos para todas as nenas e nenos. Non é suficiente con que cando hai un elemento roto se retire, como se fixo nalgúna parroquia a raíz de presentarmos nós esta iniciativa, pero a realidade é que dende entón hai parques infantís que foron retirados os seus elementos e aínda non foron repostos. E hai outros, como lle acabo de ensinar, que siguen no mesmo estado no que estaban no mes de xullo do ano pasado. Polo tanto, pódese entender que haxa despistes, pódese entender que non se poida abarcar todo ao mesmo tempo, todas as cuestións, todo o mundo podemos entender. Agora ben, despois
de case 8 meses que os parques infantís sigan no mesmo estado, toda vez que presentamos esta iniciativa advertindo desta mala conservación e pedindo que se acometeran reparacións, xa nos parece non só un despiste, sino que nos parece unha demostración da incapacidade manifesta, neste caso, do concelleiro encargado de parques infantís para a súa conservación e para o seu mantemento. Por lo tanto, insistimos nese rogo en que acometan esta reparación urxente dos parques, co obxectivo de que agora, cando volva a época propicia para o seu uso, estén nas mellores condicións posibles. Moitas grazas. Ten a palabra o señor González. Entendo que falará dos 8 anos que estuveron vostedes no goberno. Isto é o fiel reflejo do traballo seu durante 8 anos. Tal cual, as tablas completamente podridas. As tablas non se pudren en 2 anos. O cal é o problema? O problema é que tal a cantidad de traballo que nos deixaron que leválo a cabo directamente en 2 anos é moi difícil. É moi difícil. Non, usted non foi capaz en 8 anos. Non estamos facendo. Non estamos facendo, señor, estamos facendo. E o triste que vamos polas aldeas e o que nos contan de vostedes do sistema de abandono que fixeron ustedes nos parques, que directamente non fixeron nada. Mire como están as tablas, nin mantenimiento lle daban as tablas. O que se lle podo garantir que este ano van a estar todos ok. Moitas grazas. Como quedan 2 rogos, señora Fernández, si quere tratar os 2 rogos xuntos, podemos para rematar o pleno, ou como un son de aparcadoiros e outros de beirarrúas, si quere, se non, tratamos un e o que dea. Paso a resumir entonces os rogos, esperando a resposta. Temos tamén rogos pendentes, señora alcaldesa, que quedaron de respostársenos, preguntas por escrito, quedaronse de respostar por parte do señor Carrera e seguimos todavía sen resposta. Ben, en canto ao primeiro rogo, que é sobre a mellora dos aparcadoiros públicos exteriores, de todos é conocido que o señor Carrera, na anterior legislatura, dedicábase a poñer o grito no ceo polo estado dos aparcadoiros e agora só hai que pasar por eles para ver como están. Nos o que propoñemos é avanzar nesta situación e propoñemos o seguinte, que se realice unha avaliación técnica dos aparcadoiros públicos exteriores do municipio, que se prioricen as zonas máis afectadas polo deterioro do firme e pola falta de drenaxe e que se estudie a implantación progresiva de sistemas de pavimentación permeable como o modelo aparcadoiro verde nos próximos orzamentos municipais. Isto tiñamos presentado en outubro coa idea de que poidera ir nos orzamentos de 2026, non é posible, a ver se podería ir nos orzamentos do seguinte ano ou buscar a financiación oportuna para poder leválo a cabo. O seguinte rogo era sobre a accesibilidade nas rúas da vila. É prácticamente imposible nalgúnas rúas saber por onde vai o vehículo, saber por onde pode ir o peón. Sobre todo, moi difícil para persoas con mobilidade reducida. Rebaixes inexistentes, atrancos continuos para poder moverse. Por lo tanto, presentamos o seguinte rogo, que se realice con carácter urxente unha auditoría técnica de accesibilidade nos principais viais e zonas peonís do municipio, identificando os puntos críticos que dificultan o tránsito de persoas con mobilidade reducida. 2, que se elabore un plan de actuación inmediato para corrixir estes déficits, priorizando as zonas máis transitadas e os casos de maior risco. 3, que se informe públicamente do calendario de intervencións e se habilite un canal de participación cidadá para recoller propostas e denuncias sobre accesibilidade. E 4, que se garanta que todas as novas obras ou reformas urbanas cumpran estrictamente cos criterios de accesibilidade universal. Gracias, señora Fernández Soaje. Ten a palabra o señor González.
Sí, gracias. Empezando polo primeiro que presenta a señora portavoz do Partido Socialista, asistencia dos aparcadoiros públicos deste Concello, preocupándose do traballo que eu facía no anterior mandato, pois me alegro porque significa que traballaba e que facía seguimento a gestión que non facía o goberno estando no goberno. Mire, todas estas 4 preguntas que vostede me fai aquí, eu creo que vostede é coñecedora, non quero pensar máis. Os aparcamentos que existen son privados, concesión ao Concello de Pontareas, mentres o propietario non pida a devolución do mesmo. Pero vou dar un dato. O aparcador que se fixo en frente do cuartel da Guardia Civil, este Concello foi sancionado e tuvo que pagar unha sanción pola aberración que fixeron vostedes no seu momento ali de botarlle un pouco de chapapote. Iso é a realidade, señora Vanessa Fernández. Eu non vou facer iso. Os veciños son coñecedores de que non podemos tomar ningún tipo de dotación nos aparcamentos que son de carácter privado, cedidos por un tempo hasta que o propietario o pida a devolución. Co cal, dicir aquí, íbamos a pedilo cando a metelo nos próximos presupostos. Está a secretaria habilitada nacional, ela podrá decir se podemos facer unha intervención en un terreo que non é noso. Sabemos que non, os concelleros todos desta corporación. Co cal, isto son brindes ao sol, ou como dirían vostedes, que gustai moito, son falacias, son patadas para arriba. Co cal, creo que non lle vou a contestar ninguna das 4 porque lle teño que contestar nas 4 a mesma. No segundo que vostede presenta, presentamos a comprobación o seguinte rogo, que se realice con carácter urxente unha auditoría técnica de accesibilidade nos principais viais e zonas peonís do Concello, indicado os puntos críticos que dificultan o tránsito de persoas. A pregunta primeira sería: cantos auditorías fixeron ustedes en 8 anos? Porque eu non mirei ningún tipo de accesibilidade, ningún tipo de rampa, ni nada disso. Pois mire, este Concello, este Goberno, esta Concellería, o primeiro que tivemos claro no pacto de goberno é que tiñamos que cubrir as plazas básicas dos traballadores municipais e así se cubriron con 2 oficiais de primeira que son os que levan traballando arreo durante os últimos 3 anos, arreglando rampas, pintando os pasos peóns, arreglando as aceras, arreglando as beiras rúas que estaban abandonadas por completo. E, desde logo, nótase a diferencia e nótase a melloría. Que hai que seguir traballando? Por suposto. Que hai que seguir mellorando? Por suposto. Pero non fai falta auditoría, sabe que nos fai falta a nós? E ter, desde logo, máis tempo para poder seguir mellorando a calidade de vida dos veciños. E sabe por que non nos fai falta unha auditoría? Porque nós pateamos la calle, que é o que vostedes non facían. Que se elabora un plan de dotación inmediata para corregir estes déficits, prioritario en zonas transitadas de maior risco. Isto é o mismo que a primeira pregunta. Vostedes deben repetir, non deberse conta, e dicen, bueno, temos que presentar 4 preguntas, veña, ou 8 como antes, en 2 contestabas, xa lle contestei na primeira. Que se informe públicamente do calendario de intervencións ou que se habilite canal de participación. A maior participación ciudadana que poda haber é que cando veñen os ciudadanos aquí a este Concello, atendémolos. E atendémolos no momento. Escuitámolos. E nos paran na rúa e nos dicen: e sabe que fago eu? Anotar no teléfono, na agenda. Despois sabe que fago cando chego ao despacho? Anotar unha libreta. Unha libreta daquelas que tiñamos cando íamos ao colegio. Eu teño unha desas, porque é máis me gusta. E é máis práctica. Que se garanta en todas as novas obras as reformas urbanas cumplan estrictamente os criterios universales. Por suposto, pero xa lle contesten antes. Se os proxectos son redactados por un técnico competente, un técnico, desde logo, en este caso hasta colegiado, que non é necesario, sabe perfectamente cales son a normativa de accesibilidade que hai que facer. Nós témolo clarísimo. E se algo teño claro que cando vou pola rúa, fíjome nos maiores, fíjome nas nais e os pais cando van cos carritos, e fíjome tamén nos carritos da compra que levan as persoas, e fíjome tamén nos cativos, porque son unha persona que me fijo, que era o gran error que tiñan vostedes, que non pateaban ni se fijaban. Nada máis. Gracias, señor González Carrera. Non habendo máis rogos nem preguntas, nem mocións, se levanta a sesión.